Comenzo a sesión plenaria do Concello Pleno co punto número 1 e a aprobación se procede ata a sesión anterior. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta para dar de baixa no inventario municipal de bens de parcelas cedidas a Bicugal. Visto dictamen favorable por maioría, 9 votos a favor, 5 de Pega, 3 do Partido Popular, 1 da PSOE, 2 abstencións do BNG. Na Comisión de Obras do día 16 se propón ao Pleno dar de baixa no inventario municipal de bens estas parcelas P4 P5 do proxecto de distribución polo sistema de concerto do solo urbanizable do sector R1 de Santa Rita do Plan Xeral de Narón, inscrita no registro da propiedade con as súas características. Algunha intervención? Olaya. Sí, nos imos votar favorablemente, pero sinceramente nos preocupa como se van facer estas vivendas, tendo en conta o pasado e agora presente dos edificios que está facendo a Xunta de Galicia de Vivenda Pública no noso Concello, e máis aínda cando temos preguntado polas condicións en que se van a arranxar, por exemplo, os baixos en Amenazás, son zonas non habitables e que queren facer vivenda pública. Preocúpanos que dentro do goberno se permita que a Xunta saque a bombo prato e notas de prensa de vivendas que a todas luces van a ser de segunda, e que a solución que se propoña dentro da Xunta de Galicia nas vivendas non é só facer vivenda pública polo momento en malas condicións as que fixo nestes 17 anos o Partido Popular, sino coller baixos que non están preparados para a habitabilidade e cunha inversión moi pequena pretender facerlos para que as persoas con menos recursos vivan nelas. Preocúpanos e entendemos que se cedan os terreos para mellorar o mercado da vivenda en Narón con os prezos dos alugueiros que hai, pero tamén nos preocupa que non haxa perdoade. Bueno, creo que xo dixen. Moitas grazas. Algunha outra intervención? Con respecto a isto, sí, a nós tamén nos preocupa esa situación e, de feito, se puxo de manifesto, en este caso, unha reunión que mantivo o concelleiro de Obras con responsables en este caso, os arquitectos e o arquitecto municipal, poñendo de manifesto que o exemplo de Telleiras que queríamos que, a poder ser, nos replicase en estas novas vivendas. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 3, que é proposta de adhesión do Concello de Narón ao convenio marco de colaboración entre a Consellería do Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produto en materia de envases domésticos de vidrio dun só uso. Con dictamen favorable por maioría, 6 votos a favor, 5 de Terra Galega, 1 do PSOE, 5 abstencións, 3 do Partido Popular, 2 do BNG. Na Comisión Informativa de Obras do día 16 se propón a Pleno aprobar este convenio e, posteriormente, facultar a alcaldesa para a asignatura, adhesión ao mesmo e aos restantes documentos que así proceda, así como representante de la entidade conveniante para a realización dos trámites necesarios para executar o mesmo de xeito satisfactorio, notificando este acordo á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia. Algunha intervención? Olaya. Boas de novo, nada, imos votar favorablemente nesta ocasión. Creemos que o traballo que fai Vidro en calquer concello é positivo e vemos que o convenio está ben. Si que queríamos incidir nunhas cousas que a mellor tamén nos podedes responder hoxe mesmo. Por unha banda, o convenio di que a SRA, se co vidro non se fará cargo da reposición de contedores rotos por malas praxes. Isto pode darse, por exemplo, cun camión do lixo que choca contra o de vidro que se rompa, si isto vai supor un custo extra para as arcas municipais, ou seja, as cousas que non aparecen contempladas dentro do uso dos contentores, se vai haber unha partida específica para iso ou esperemos que non aconteza nada. E tamén o texto que vimos menciona para cobrar con carácter retroactivo desde 1 de xaneiro de 2024, máis a adhesión debería terse completado 6 de novembro de 2025. Pero hai unha moratoria para isto. Hai unha moratoria, vale. A pregunta era esa, que como estamos aprobando isto, si non íbamos a ter esa retroactividade. Ben, alegrámonos. E falan de 2 limpezas ao ano, que poden ser suficientes ou non. Como se vai saber se hai un desbordamento ou tal, como se vai traballar iso, ou se hai un protocolo para iso. E no anexo 10 se fala do porta a porta,
como un modelo interesante, non sei se o estades plantexando para implementar en Narón para a hostelaría e outro tipo de servizos, porque sí que sería interesante en hostelería ter ese servizo porta a porta que mencionan no anexo 10 a este respecto e que outro quedase para as vivendas, pero como non aparece como algo confirmado, non sei se é algo que se plantexa este goberno ou temos que facelo nós cando gobernemos, pero vai. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Bueno, boas tardes. Gracias, señor alcaldesa. A ver, do que preguntas, non sei concretamente. Este é un servicio que xa se estaba facendo, este convenio xa existía en anos anteriores, e o único que os fai é unha renovación. Entón, nunca houve ningún problema de averías, nin de roturas de contenedores, nin nada de como estás comentando. Entón, non sei concretamente si hai alguna partida específica, eso habría que miralo. Vale, moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Sí. Sí, entonces, a respecto do anexo 10, que abre, digo yo literalmente, a porta a promover modelos de recollida máis eficientes, como porta a porta, isto tense pensado aplicar este sistema, por exemplo, na hostelería. Hai algo que vos reunirades, falarades, ou que contempledes iso ou se vai manter tal e como está a día de hoxe? ¿Alguna outra? Según me comenta o xefe de servicio, o servicio vai seguir funcionando igual do que funcionaba hasta agora. Vale, simplemente é unha renovación. ¿Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar. ¿Algún voto en contra? ¿Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 4, proposta de aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal número 13, reguladora da taxa por utilización de instalacións deportivas municipais e prestación de servizos nas instalacións deportivas. Que nos non aceptamos. Vale, pois... Creo que hai unha proposta de modificación para unha enmenda ao texto. Non hai unha moción de aceptar ou non, está hai que tratarla. Me doy lectura a lo que es el dictamen que es la comisión. Digo que hai unha enmenda presentada, unha proposta de modificación. Cuando hai unha enmenda, hai que votar primeiro a enmenda. En caso de que se acepte, habría que integrarla de alguna manera. En caso de que se rechace, continuaría la propuesta. Paso a leer el dictamen y después leo la enmenda, perdón. Hai un dictamen favorable con 5 votos a favor de Terra Galega, abstencións do Partido Popular, BNG, PSDG, PSOE, na Comisión Informativa de Contratación, que se propone aprobar con carácter provisional la modificación desta ordenanza número 13 de taxa por utilización de instalacións deportivas. Segundo, expoñer ao público, a los efectos oportunos, tabuleiro de anuncios por 30 días. No supuesto de no haber reclamaciones contra el mismo, entenderáse automáticamente el grado definitivo y el acuerdo definitivo o provisional publicarse en el boletín. Y hay una propuesta de modificación porque se estima que el sistema resulta injusto e inadecuado porque obliga a las entidades locales a adiantar pagos cuando no dispoñen de recursos necesarios. As subvencións ou convenios municipales percíbense na práctica no exercicio seguinte. Xerase un desfase económico que perxudica directamente aos clubes e pode repercutir nas familias. Por lo tanto, solicita como unha proposta eliminar a obrigatoriedade de pagamento anticipado das taxas para clubs con convenio e ou equipos de base, establecer un sistema de pagamento único vinculado á percepción das subvencións ou convenios municipais e subsidiariamente habilitar mecanismos de aplazamento ou compensación automática. Abrimos un roldo de intervencións, en este caso, sobre a proposta en sí. Sobre a emenda, bueno, proposta. Sobre a emenda, é dicir, sobre o que acaba... No, a ver, é unha... Bueno... Vamos a ver, no es, la aceptación es solamente con las mociones. Aquí hay una propuesta que viene dictaminada y hay una propuesta, digamos, que en realidad una enmienda donde se pretende que se incluyan cousas. Entonces, o rexeitamento da enmenda que se vota primeiro sería manter la cosa como ven y si esta se estima, entiendo que también ser una ordenanza fiscal, pues supongo eso que nos diga la señora interventora, supongo que tendría que integrarse de alguna manera lo que se establece aquí, siempre las normas. Vale. Ahora, sobre esa proposta, abrimos un roldo de intervencións. Iván. Bueno, boas tardes a todos e a todos. Sobre a emenda, o que hai que decir é que non fai falta reflexala, o que está solicitando non ten que ir reflexado na ordenanza, senón que ten que ir reflexado no convenio a hora da firma. O de exención de
das taxas en vez de cobrar o convenio, o que está solicitando ten que reflexar no convenio, non ten que reflexar na ordenanza. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e todas. Bueno, a verdade é que me sorprende que hoxe me veña a dicir a min que ten que ir reflexado no convenio cando levamos desde o ano 24 reclamando isto. E entendo perfectamente que se podría recoller na ordenanza. Para iso ven a modificación a ordenanza. Porque, lóxicamente, vostedes saben perfectamente canto gastan, canto teñen de gastos os clubs ou as entidades que teñen convenio ou que teñen subvencións co Concello e, lóxicamente, poden facer esa adaptación na ordenanza. Hai dúas formas de facelo e creo que non vou ser eu quen lles teña que explicar como facelo, pero hai outra forma que hai moitos concellos que o fan, que rebaixan o convenio e non lles cobran a actividade nas instalacións. Esa é unha delas. E outra é que se pode facer o estudio e facelo en un único pago cando se vai a pagar o convenio. Ora, vostedes o que están é dando largas para que non se poida chegar a regularizar isto. E de verdade que levamos desde o ano 24, xa antes o habíamos proposto, no ano 24 se trouxe unha moción e se aprobou esa moción, estamos esperando a día de hoxe que estamos en marzo do ano 26 a que se tomen decisións e os clubs e as entidades que están utilizando estas instalacións, pois lóxicamente, como vostede o sabe mellor que nós e que a min perfectamente, de que están anticipando pois eses costes de gastos pois prácticamente un ano e pico antes de que lles abonen as subvencións. Polo tanto, non vamos a estar de acordo nós nese sentido. Pois entón vamos a pasar a votar se esta proposta se inclúe ou non na ordenanza, na proposta de ordenanza. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Sobre o propio punto. Algunha intervención? Entonces queda de... hablas disso. Vamos a ver. A proposta como tal solicitan que se teña por presentar a proposta e se valore a súa incorporación ao texto definitivo da ordenanza fiscal. Saben que as ordenanzas fiscales teñen unha tramitación, polo tanto, creo que a señora interventora máis eu entendemos que hai que estudiar la inclusión en la ordenanza e, polo tanto, habría que dejarla sobre la mesa en este momento porque está así en los informes preceptivos de la intervención municipal. Pasamos ao seguinte punto, que é número 5, proposta de levantamento de reparo suspensivo. Que? Perdón, non vamos a debatir sobre a ver, non sei se escoitou, quero dicir, se quere que lle repita, pero quero dicir, falaron, sí, vale. Pasamos ao número 5, que é proposta. ¿Perdón? Sí, tiene que... A ver, era lo que sí, lo que habíamos hablado. A ver, no sé cómo se... Aquí. No funciona. Como nunca hablas. No hablo. Bueno, a ver. Pasamos ao seguinte, como decía, número 5, proposta de levantamento de reparo suspensivo de competencia plenaria relativa a facturas. Visto o dictamen favorable da maioría, 5 votos a favor de Tega, abstencións do Partido Popular, 2, BNG 2, PSDG, PSOE 1. Na Comisión Informativa de Contratación do día 18 de marzo se propón ao Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos formulado pola intervención municipal que consta no apartado 8º do informe do 9 de febreiro relativo á relación de facturas que se recolle no expediente e segundo, levantar o reparo con efectos suspensivos formulados pola intervención que consta no apartado 12º do informe do 27 de febreiro con respecto a outras facturas que se recollen no expediente. Algunha intervención? Pasamos entón a Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade que hai tempo que vimos comentando e falando sobre estes asuntos de levantamento de reparos e neste caso, pois hoxe este é un trámite que
que directamente ten unha gravidade política evidente, non? E porque un reparo suspensivo non aparece por casualidade, aparece cando hai incumprimentos claros de normativa e cando faltan procedimentos ou cando se detectan deficiencias graves na tramitación do gasto. En este caso, o propio expediente deixa claro que estamos ante facturas que non seguiron un proceso adecuado de tramitación, con ausencia de crédito ou sin a tramitación correcta. E ainda así, o que se nos pide é que levantemos este reparo, é dicir, que validemos a posteriori unha mala xestión. Solo un segundo por unha cuestión porque non sei se é consciente de que está no punto quinto, non no sexto, Sí, no punto quinto, sí, estou no punto quinto, sí. Vale. No punto quinto, estou no punto quinto. No punto sexto, se queres, tamén sigo, pero que creo que o punto quinto é importante porque estamos falando de reparos e de levantar esos reparos, ¿no? Que creo que é moi importante. Eso quere dicir que estamos ante unha urxencia imprevisible, estamos ante gastos que de moitos casos eran coñecidos, previsibles e perfectamente planificables. E, sin embargo, non se fixo así. E con isto, desde este grupo levamos, prácticamente desde que eu cheguei aquí, desde o ano 19, insistindo en que vostedes están facendo unhas tramitacións que non corresponden á realidade e que despois se fa mal os trámites e despois veñen aos plenos a levantar os reparos suspensivos. E, lógicamente, esa non é a forma de traballar e de gestionar fondos públicos, porque, lógicamente, aquí estamos falando de diñeiro público que ten unha responsabilidade, todos temos unha responsabilidade á hora de gestionar. En este caso, pois nós temos a responsabilidade de fiscalizar o grupo de goberno para que as cousas se faigan ben. E vostede o sabe perfectamente que levamos tempo insistindo e que non é a forma de facer desta forma, porque vemos que non hai planificación das contratacións, hai un cumprimento estrito da normativa e o respecto ao control de intervención, pois claro que lógicamente se non facemos estes procesos, ao final baleiramos o proceso de que ten a intervención, e creo que precisamente a garantía é que a intervención controle os cartos públicos que se xestionan non conforme á lei, e por eso mismo criticamos isto. Desde logo, nós non podemos votar a favor desto porque consideramos que se están facendo malos procesos e esperemos e desexamos que de unha vez por todas se regularice e se actúe como corresponde. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Román. Ben, moitas gracias, alcaldesa, moi boas tardes a todas e a todos. Como ben aclarou a alcaldesa, xa pasou na comisión, creo que está un pouco confundido con respecto aos puntos. Neste punto se levantan os reparos porque, según criterio de intervención, o gasto está ou vai destinado ou vai imputado a partidas que se entende que non son as adecuadas. Por lo tanto, hai un informe de levantamento de reparo por parte dos técnicos de cada servicio que indica que se terá en conta esa modificación da partida onde irá imputado cara próximos anos, pero dende logo non hai nada ao marxe da lei nin fora da lei, porque senón, evidentemente, este tipo de gastos non se podería facer. Entón, volvo a repetir, simplemente é porque, según intervención, entende que non son as partidas adecuadas, moitas veces indica ou recomenda que se fagan en determinadas partidas que a día de hoxe ou neste orzamento a mellor non existían, e simplemente por parte dos servicios se di que se puxo noutra partida e que en futuras ocasións se vai a facer aí. Non sei onde está isto fora da lei, ni moito menos. Así que, simplemente por aclarar e recordar que se se vota en contra desto, pois estas empresas que sí que fixeron os traballos que tiñan que facer, pois non poderán cobrar. Perfecto. Sí, Germán. Hola, boa tarde. Sería un segundo, sería Germán e... Dame igual. Gene. Sí, nada, boa tarde. Eu simplemente decir que, bueno, eu xa preguntei na comisión por estes reparos e pola posibilidade de amañar as cousas ben. Efectivamente, se me indicou que había algunhas partidas orzamentarias que ni siquiera existían e que os departamentos técnicos, diferentes departamentos técnicos, din que tomarán nota para o ano que ven. Creo que todos os anos estamos tendo problemas coas
coas festas de Nadal, e xa o falamos algunha vez, que hai unha falta de organización, e isto non se trata simplemente de que os departamentos técnicos o teñan en conta. A vista está que se están facendo as cousas sin organizar, sin pensar, e os departamentos técnicos, se teñen que sacar algo adiante que non estaba previsto, pues, non van ter unha partida orzamentaria que de onde sacar. Entonces, o que fai falta é organizar con tempo estas festas. Dá a sensación de que se está facendo todo a última hora. E, bueno, non digo marzo telas pensado, pero estamos sacando os orzamentos a un mes antes de que encendan as luces de Nadal en Vigo, así que podía estar todo xa ben planeado, pensado e sabido o que se vai facer aquí en Nadal. E todos os anos estamos tendo problemas con estas festas, así que penso que é unha falta de organización evidente. Simplemente eso. ¿Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Señor Romero, non utilice o interés público coa excusa para xustificar unha mala xestión. Porque o verdadeiro interés público é facer as cousas ben desde o principio, cumprir a lei e planificar o gasto. Eso sería facelo ben. E o que temos aquí non é un interés público, é a falta de previsión, a falta de control, o incumprimento dos procedementos que marca a normativa. É claro que os servicios hai que prestalos, pero precisamente por iso hai que contratalos correctamente, non regularizalos despois a base de levantar reparos. Porque se todo se xustifica polo interés público, entón para que sirve a intervención? Para que sirve o procedimento? Non confunde o interés público con tapar erros. E o interés público non é unha coartada, é unha responsabilidade. E hoxe o que se está pedindo aquí é o que sumamos á súa mala xestión como algo normal. E iso nós non vamos a facer, non fixemos nunca ni vamos a facer. E, por tanto, a responsabilidade é de vostedes. Pero tamén é certo que levamos moitos anos insistindo neste tema e que nos preocupa que parece que vamos a peor en vida a mellor. É algo que non vamos a tolerar desde este grupo. Nada máis e moitas gracias. Intervención máis, Román. Ben, volvo a repetir. Aclarar que simplemente un cambio de partida orzamentaria e que en moitos dos casos en anos anteriores se imputou esas partidas sin ningún problema, entendemos e respetamos o criterio lóxicamente de intervención, pero nos últimos tempos, por criterio que non cuestionamos ni moito menos, decidiu que non eran as partidas que tiñan que ir. E simplemente é esa única aclaración. A única, nada máis. Moitas gracias. Por rematar, a ver, eu entendo que vostede, o voceiro do Partido Popular, repite o deste punto, o do punto seguinte, que vai ser a súa mesma intervención, este punto, pero non ten nada que ver. É dicir, aquí pasa unha cousa, é dicir, nos, que é a falta de previsión de decidir que queremos comprar, non sei, en este caso, unhas botas, ou para o curso de emprego doméstico, unhas botas, e quen fai esa reserva o imputa a unha partida e non a outra, que é a que debería de ser. Cal é a falta de previsión política aquí? Me explica? Porque isto é o que pasa, é dicir, e en este caso, advertidos en algúns dos casos, previamente por intervención. Non lle dé a cabeza que esta realidade, e está aquí a información, e o que decía en este caso Genito, eu creo que se lees aquí o ves claramente, é dicir, os mesmos funcionarios que fan eso mal, asumen, e din, está mal feito, nas seguintes ocasións imputaremos a partida que corresponde. Cal é a previsión que ten que ter aquí a parte política para facelo? Porque que quere que vaya eu e que lle diga, mira, donde vai imputar este gastos de suministro de cascasas, pantalón e luvas non é nesta, que quere que o faga eu? Entón, iso é o que está a pasar e o que se está a levantar aquí, unhos erros de unhas persoas que evidentemente, se non traballan non cometen erros, que son asumibles e que se ten que levantar, en este caso, neste pleno. Ahora vostede decidirá se quere que a estes proveedores se lles pague ou non, pero a realidade é esa. O que estaba dicindo o seu análise que facía é no seguinte punto, que volveremos a escoitar, pero en este a realidade é esta. E é isto. Pasamos a votar e alá cada quen o que considere si estas persoas que sufriron en este caso, bueno, que se lles contratou estes servicios legalmente e con todos os procedementos única e exclusivamente cambiado de partida, que eso sí que pasou,
que cobren ou non cobren. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? E agora o seguinte, que é o seu punto. Sexto, proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026. Visto dictamen favorable de maioría, abstencións do Partido Popular 3, BNG 2, PSG, PSOE 1, 5 votos a favor de TEGA na Comisión Informativa do día 18, proponse ao Pleno. Levantar o reparo con efectos suspensivos formulado pola intervención municipal con respecto ás facturas que cobran no expediente e aprobar o recoñecemento extrajudicial da relación de facturas relativos a gastos realizados nos exercicios 23 e 25 non aplicados ao orzamento que ascenden a cuantía total de 676.428,16 euros con cargo ás correspondentes aplicacións orzamentarias. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Me sorprende que vostede leve aproximadamente 12 anos na xestión pública con responsabilidade de diñeiro público e que nos diga que agora o proceso é normal, comprar unhas gorras, comprar non sei que, e despois solucionamos e pagamos. E a culpa é da oposición que non lle quere pagar a empresa. Non, a culpa é de vostedes que non fan ben a gestión e que non fan os trámites correctamente. E hai que dicilo así de claro. Hai que dicilo así de claro. Vostedes queren primeiro facer o gasto e despois levantar os reparos e arreglalo en segundo término. Faigano ben desde un principio, que creo que xa teñen experiencia e levan tempo nesto. E creo que, a ver, e agora neste punto é algo do mismo. Un extrajudicial que é algo que debía ser excepcional, ustedes teñeno por unha trámite normal. Sí, é realidade, o que pasa é que non lle gusta porque non están facendo as cousas ben. E agora dígame que non temos razón. Eu xa sei que as empresas teñen que cobrar, pero que o problema é de vostedes que non fan ben o traballo. Esa é a realidade. E se non temos un control público de diñeiro, pois claro, se fará así, claro, unhas gorras, despois compramos uns paraguas, despois presentamos, encargamos uns folletos e así vamos facendo. Non, hai un proceso, para eso hai uns procedimentos claros. E se non respetamos as normas, non sei entón para que necesitamos a gestión pública. Porque nada, é que entre o carta vamos gastar como nos coincida. Mire, hai preguntas evidentes, non? E a realidade é que a planificación neste concello brilla por a súa ausencia. Por o que estamos vendo, obras sen contrato, servicios correntes sin licitación, as facturas que chegan despois cando xa hai máis, xa que non queda máis remedio que pagalas, bueno, claro, é claro. E despois ainda acima vai ser a culpa da oposición. Pois ese é o que están facendo vostedes. Para poder pagar, habría que facer un bon proceso. E nós non estamos en contra de que faigan eso, pero habría que facer un bon proceso. E vostedes non están facendo. Por lo tanto, nós en isto somos críticos e seguiremos sendo. E non vamos a calar, por moito que usted queira decir, porque temos toda a razón. E bastante toleramos con permitir que se paguen esas facturas. Con permitir que se paguen esas facturas por facer unha gestión pésima. E creo que para entendernos hai que ter un control do gasto público, debía haber unha transparencia, debía haber un respeto ás normas obrigadas de obrigado de cumprimento, cousa que aquí non se está facendo. Non se está facendo. E espero e desexo que a partir deste pleno o faigan como deben facer. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Román. Acaba de tratar a experiencia. Fala de 12 anos de experiencia, imagine a experiencia que ten vostede, que no mundo da política, que ten bastantes máis anos que a alcaldesa, e xa leva bastantes máis anos incluso gobernando outros concellos. Un expediente extrajudicial, para aclarar, son facturas e cousas que se fixeron no ano 2025 que non se tramitaron as facturas ou que chegaron fora de... que se tramitaron no último período do ano, cando non dá... é imposible tramitar todas esas facturas no último período do ano, ou incluso chegan no 2026, e, polo tanto, a única forma de facer fronte a esas facturas é facer
este tipo de expedientes. Eso é un expediente extrajudicial que é o que traemos aquí. Ahora, falar de obras sin contrato, falar de facturas sin as súas reservas correspondientes, tal, explícame a min, dígame unha sola do que o procedimento de contratación que se tuvo que facer ben seña por unha RC, ben seña por un contrato menor ou que seña, dígame só unha das facturas que fora desa maneira. Un expediente extrajudicial, vou a repetir, simplemente son facturas do ano 2025 que se van a imputar ao ano 2026, única e exclusivamente. Simplemente por aclarar. Moitas gracias. Germán. Gracias. Mire, señor concelleiro, non intente maquillar isto, porque isto non ten maquillaje. Non intente. Aquí non estamos ante un problema puntual. Aquí estamos ante un erro administrativo. Estamos ante unha forma de xestionar baseada en facer gasto primeiro e xustificar despois. E iso non é o que se debe facer. Non é serio desde logo. Din que hai que pagar as facturas. Claro que hai que pagar as facturas. Pero o que estamos cuestionando aquí é que se chega a esta situación unha e outra vez. Iso é o que estamos cuestionando aquí. Parece que para vostedes que é normal. Non é normal. Porque o expediente queda claro que hai gastos repetitivos, previsibles, que deberían estar contratados en tempo e forma, e non están. Mentres tanto, usan o contrato menor ou directamente tramítase fora de procedimento. Iso non é falta de medios, iso é falta de planificación, e gobernar non é traer extrajudiciais cada pouco tempo a tapar a mala xestión. Gobernar é anticiparse, cumprir a lei e facer as cousas ben desde o principio. E vostedes non están facendo. E así nos vai. Efectivamente. E despois da experiencia, lle podo dicir que a experiencia, non sei se teño máis ou menos experiencia, pero desde logo, donde eu estuve destas cousas non se facían, así de claro. E pode preguntar. Así de claro. Porque o que temos claro é como xestionar os fondos públicos. Eso sí que o temos claro. Non facemos chiringuitos para os amigos, nin cousas desas. Vale? Alguna intervención? Só por aclarar, non teño os datos aquí, pero non se preocupe, o próximo pleno trairemos todos os modificados de crédito que hubo no seu período, incluso un concello veciño como pode ser Ferrol, que é gobernado polo seu mismo partido político. E miraremos o listado de recoñecementos extrajudiciales que se fixeron durante os anos atrás. Moitas gracias. E solo por puntualizar unha cousa, a diferencia é considerable, e con todos os meus respetos en este caso hacia Cabanas, que é un concello con entidade propia e con súa población, pero non pode comparar en este caso o volumen de facturas que pode haber a final de ano no concello de Cabanas co volumen de facturas que hai aquí. E por aclarar e por volver a incidir, o que se trae aquí é un recoñecemento extrajudicial, é dicir, traballos que non se tramitaron, que non se poderon pagar esas facturas porque foron presentadas nos últimos días do ano e algunhas no seguinte ano. Entón, e de verdade que nada, pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 7, proposta de acordos relativos á empresa mixta do medio ambiente Cosma S.A. En la Xunta de Portavoces, votos a favor de Terra Galega, abstencións do resto dos grupos, se propón conferir a la señora alcaldesa la representación do Concello na Xunta Xeral de la Compañía de Servicios Medioambientales do Atlántico, donde se acordará cese de vogais, nombramiento de vogais, autorizándola para asinar cuanta documentación precisa sexa. Jorge. Boa tarde. Bueno, donde nós, desde o Partido Socialista, ainda que parece unha cuestión menor, imos votar en contra precisamente de otorgarlle a vostede esa representación, porque ahora mesmo o que está acontecendo precisamente con Cosma, con toda a problemática coa auga, temos aí encima da mesa, onde hai 2 anos, unha auditoría de xestión que foi aprobada neste pleno e que ainda non se fixo. Non consideramos que a día de hoxe, que dentro do Partido Socialista vostede merece a nosa confianza, pois precisamente para facer iso. Por lo tanto, imos de votar en contra. Alguna outra intervención? Olaya.
Sí, nós tamén imos votar en contra nesta ocasión. Creemos que a auga en Narón neste período merece unha serie, un capítulo aparte. É verdade que unha sociedade mixta pode modificar a parte privada as persoas que representan e nos 7 anos que levou de concelleira vin esas modificacións, pero nos últimos 3 dunha maneira moi acentuada cambiou hasta o xerente de situación e ademais aquí non aparece explicada a motivación de por que pasamos a dos representantes de dúas SLs que con residencia en Galiza, a FCC, eso sí, a dúas sociedades anónimas con empresas de fora. Si a auga, que é un ben básico en Narón, vai estar precedida polas decisións de Florentino do Palco do Bernabéu cos súas grandes sociedades, non entendemos o porqué, nin por que se explica, nin se esta situación está debida, pero claro, a nós o que nos preocupa que esa parte privada falaba de unha débeda, por exemplo, de máis d'1 millón de euros, co que nos querían subir unha tasa a todos os veciños e veciñas, se votou que non a esa tasa e esa débeda baixou a 400.000 euros. Que pasará cando este servizo sexa privatizado 100%? Nos por aí non imos pasar, porque esa parte privada resulta que atopou menos de 600.000 euros que nos querían pagar, que íbamos a estar pagando todos os veciños e veciñas. Seguro que daquela esa débeda non baixaba. Ou moitas outras cousas que podemos decir aquí. É verdade que aquí só é o consentimento para que se cambien esas empresas, pero mentras sigamos co requirimento que xa foi registrado o día seguinte dese estudo que desde a propia intervención se dixo que non podían valorar porque non se tiña en conta o servizo de auga para que fose, por exemplo, 100% pública ou unha serie de gastos, e aquí se está facendo todo o que pide a parte privada e creemos que Cosma sí que se está convertindo nun chiringuito nos últimos tempos, cousa que non consideramos positiva nin para as persoas traballadoras de Cosma, nin, por suposto, para as persoas usuarias. Así que esperamos que no Consello de Cosma mañá non estean esas dous representantes de sociedades anónimas do Grupo Empresarial FCC de Florentino. Moitas grazas. ¿Alguna outra intervención? Sí. Gracias. A verdade é que neste punto non iba a participar, pero creo que a verdade é que dá sensación. Bueno, pide para falar. Pido la palabra por una cuestión de orden. Bueno, primero es un caso inédito en 23 años, por eso no me coge de sopetón. Pero tengan en cuenta una cosa. Una cosa es la representación. Aquí saben que Cosma tiene el 51% Concello Narón, el 49% lo tienen la parte privada. En principio, se estableció ese sistema para que la voz fuera única del Pleno Municipal, conferir el poder a la alcaldesa. Pero tengan en cuenta que es facultad del socio privado, digamos, la determinación de los miembros que escoge. Es decir, eso lo tiene estatutariamente permitido. Es decir, una cosa es decir, bueno, yo no apruebo las cuentas, yo no estoy de acuerdo con una materia, vale, pero entre las competencias estatutarias que tiene el socio público es escoger a sus miembros y el socio privado es escoger a sus miembros. Es una facultad que tiene atribuida estatutariamente. Es decir, ahora, primero que, bueno, con independencia de eso, mañana, en principio, hay un Consejo de Administración donde, en principio, las personas jurídicas que se iban a nombrar tampoco tenían representante físico, con lo cual no iban a estar en ese Consejo de Administración. ¿De acuerdo? Y las cesadas, por supuesto, no podrían asistir tampoco porque sería previo la Junta General al Consejo que se iba a celebrar. De hecho, había una Junta General prevista para antes de la una, que era el Consejo. Pero sí decirles que, digamos, esto puede dar lugar a determinadas responsabilidades porque el hecho de que no se autorice a la alcaldía a esa Junta supone que en esa Junta no se puede celebrar ni acordar algo que sí que tiene derecho la empresa estatutariamente, que es a escoger a quienes son los vocales del Consejo de Administración, que tienen la facultad legal de proponer y tienen la facultad legal de elegir. Entonces, hago esa advertencia en ese sentido. Una cosa es, bueno, en otra materia, la crítica política, lo que sea, tal, la cuestión de Cosma, contabilidad, pero lo que es la representación del Pleno en una Junta para acordar una competencia, digamos, que estatutariamente está prevista, que le corresponde al ente, a la parte privada, probablemente pueda dar lugar a algún tipo de actuación de la parte privada en sentir que se le está privando de un derecho estatutariamente recogido en el ámbito mercantil, aprobado por el Ayuntamiento cuando aprobó los estatutos que rigen la vida societaria de esta entidad. Espero haberme explicado bien.
Gracias. A verdade é que non iba a intervenir neste punto, pero é que a sensación que temos, desde logo, desde o noso grupo, e particularmente eu, é que parece que estes representantes que estaban en Cosma da parte privada, parece que hai unha huída do representante. No? Eso realmente, a min personalmente, e o do que falamos en conxunto, nos preocupa un pouco isto. No? E sí que se hai que delegar na alcaldesa para este tema, como ben se referiu o secretario, agora explicándonos un pouco a responsabilidade do estatuto e de eso, pero cal é a razón? Eu creo que para que nós todos estuveramos tranquilos, especialmente eu falo pro noso grupo e creo que os demais grupos falarán por eles, non? Cal é a razón de que non se nos presenta unha documentación claramente explicando cal é o motivo do cese e de marchar? Porque levamos nos últimos tempos pois varios casos xa destes. No? Primeiro, cando pasou o tema, se marchou o gerente. Xa que a todos, despois pasou despois outro así. Pois a todos nos ten un pouco preocupados, especialmente a nós. E é un tema que nós sempre entendemos que nos absteníamos nestes casos, pero neste caso casi nos vemos no obriga casi de tamén votar en contra para que se espere e que esas persoas que se marchan ou que sustituyen dos cargos, que nos justifiquen realmente cal é o motivo desa marcha. E creo que non habrá problema por esperar un pleno máis ou si posiblemente no pleno que se aprobarán as contas, pois non creo que sea posible traer tamén este punto se realmente está justificado esa marcha, para entendernos. No? Eu creo que deberíamos de... Porque estamos falando dun tema sensible que a todos nos preocupa e que é un servicio básico para o municipio. E a sensación é que a parte privada, se non lle deixamos facer o que lle interesa facer a parte privada, parece que quere, pois nos vamos, nos marchamos. E, pois lóxicamente, nós estamos na parte pública, temos que defender a parte pública e temos que defender un servicio que é moi importante para os veciños e para as veciñas de Narón. E neste caso, pois realmente a nos preocupa e consideramos que se debía de presentaros unha documentación cunha xustificación clara do que cal é o motivo dese cese ou dese cambio de representantes pola parte privada. Pola miña parte nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Non sei, solo por... Realmente escoitaron o que dixo en este caso o señor secretario? Todos? Sí? Vale. Estatutariamente, lles corresponde a súa parte privada cambiar esos vocais. Distintos consellos de administración de Cosma, creo que nunca lles preguntaron por que o fan. Entón, eu invito a calquera de vos que mañá no consello lle preguntedes porque son representantes da parte privada que estatutariamente teñen esa opción de poder sustituílo. Entón, perfecto, se queren votar en contra e alá as consecuencias que isto leve, que sexa para os que votan en contra. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algún abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é proposta de aprobación inicial do regulamento de uso para o complexo da piscina do Couto en Narón. Neste caso tamén hai unha proposta do Partido Popular donde se solicita la incorporación de diversas, que se tengan presentadas unas alegaciones, pero esta vez será oportuno se proceda a la modificación del reglamento. Sería igualmente una enmienda que habría que votarse antes de lo que es la propuesta como tal que ven dictaminada. Y la propuesta era, visto informe favorable por mayoría, votos a favor de Tega, 3 abstencións do Partido Popular, BNG, PSE, PSOE, se propón al Pleno aprobar inicialmente o regulamento de uso do complexo da piscina do Couto Narón para regular o réxime xurídico de funcionamento, uso utilización, cuyo texto legal se acompaña a proposta, publicado el acordo e regulamento no boletín oficial da provincia o tableiro de anuncios municipal por 30 días para que os interesados poidan examinar o expediente e, de ser o caso, presentar reclamacións ou sugerencias estimen oportunas e resolver, en caso de reclamación, a aprobación definitiva por el Pleno, publicación del boletín oficial da provincia para a súa entrada en vigor. Alguna intervención? Olaya.
Nada, imos a externos, pero vemos que o que se presenta aquí que está correcto, que está ben, e preguntamos no seu momento polo da cadeira hidráulica, nos confirmastes que sí que ia estar e nada, neste caso absterémonos. Sí que quero decir, porque no anterior punto quería unha segunda intervención e non houve opción, que xa que estamos falando de auga, que carai, sorpréndenos agradecer primeiro a explicación dos estatutos de Cosma, pero carai, ou seja, a parte privada pode facer absolutamente o que queira, nós temos a potestade de decidir algo en pleno e resulta que si votamos en contra, a ver o que nos pasa. Non creo que nos pase absolutamente nada, pero sí que creo que é unha demostración de que hai cousas que non se deben de privatizar. Cousa polo que acabas de decir, non son consciente de non abrir un rol de intervencións. Eu creo que preguntei que non ninguén dixo. Quero dicir, sí. Pero logo preguntei e non máis. Vale. A ver, algunha outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. O noso grupo presentou alegacións a este regulamento non por capricho, senón por responsabilidade, porque estamos falando dunha nova instalación pública, o mínimo exixible é que a súa regulación sexa rigurosa, completa e acorde á legalidade. E, sinceramente, o texto que se nos presenta non cumpre con iso. En primeiro lugar, hai unha cuestión fundamental que é o aforo. O reglamento fixa un límite de 156 persoas no vaso de recreo, pero non existe unha xustificación técnica clara que avale esa cifra, e isto non é menor. Porque o aforo non pode decidirse só en función do espacio físico. Ten que ter en conta a seguridade, a capacidade de control do personal e a calidade do servicio. E isto neste documento simplemente non aparece. En segundo lugar, hai unha carencia evidente de materia de accesibilidade. O reglamento non desenvolve medidas concretas que garanten o acceso en igualdade de condicións para todas as persoas, especialmente para aquelas que discapacidade ou necesidades específicas. E isto non é unha cuestión opcional, é unha obriga legal. Estamos a falar de normativa autonómica, estatal, mesmo internacional, que este Concello debe de cumprir. En terceiro lugar, detectamos unha ausencia de medidas reais para garantizar a igualdade, porque unha norma aparentemente neutra pode xerar desigualdade e se non incorpora medidas de acción positiva para os colectivos vulnerables. E aquí non hai nada diso. E, por último, hai un problema de fondo, a seguridade xurídica. Cando non hai motivación técnica suficiente, cando faltan desenvolvementos normativos básicos e que se xera incerteza na aplicación do regulamento. E iso acaba repercutindo na xestión e nos propios usuarios. Por iso, as nosas alegacións son claras e razonables. Revisar o aforo con criterios técnicos, incorporar un apartado específico de accesibilidade e garantir a igualdade real no acceso. E mellorar o texto para que se cumpra os principios de boa administración. Non estamos pedindo nada extraordinario, estamos pedindo que se fagan as cousas ben, porque unha instalación non merece un reglamento á altura. E hoxe, por hoxe, isto non está en este. Nada máis e moitas gracias. Unha intervención? Iván. Boas tardes de novo. Bueno, por empezar polo que acaba de decir o voceiro do Partido Popular, no DOGA do martes día 8 de outubro de 2019 ven reflexado o que son os aforos dos vasos. O aforo dos vasos, número máximo de bañistas que se poden permanecer de forma simultánea en el vaso, calculando según lo que indique el Código Técnico de Edificación de la normativa vigente. O Código Técnico da normativa vigente que temos agora é unha persoa de cada 2 metros cuadrados. Por iso está calculado o que é o aforo da piscina. E despois, é unha obra recente. Estou, para poder dar de alta esa piscina, tuvo que visitar aos técnicos, é normal que cumpra a accesibilidade. E toda a accesibilidade. A accesibilidade universal, entendo que o di, porque teña os seus pictogramas, porque teña que cumplan as rampas de acceso ás piscinas e de acceso aos vestuarios, que os vestuarios cumplan coas medidas que teñen que ter para que sea accesible para todo o mundo.
E despois a piscina, como ben decía Olalla, que fixo unha pregunta, vai contar cunha grúa para que un bañista que vai en silla de rodas que se pode bañar igual que calquer outro usuario. Eu creo que o regulamento está bastante claro e creo que despois haberá cousas que seguramente do que pide irán reflexadas no pliego para que as empresas que se presenten que o cumplan. Alguna outra intervención sobre, en este caso, a proposta? Bueno, unha intervención, bueno, fale. Sí, pero digo, é un rol de intervencións, votamos a emenda ou non? Cantos intervencións hai en este sobre a emenda? Vale. Quere volver a falar, fale, logo non diga que... A verdade é que me sorprende como remata o concelleiro, o señor Santalla, dicindo que, bueno, que posiblemente nos plegos habrá que meter cousas. Claro, nos vai pasar como está pasando no SAF, como está pasando Manuel Pérez Sequeiro, que despois non hai un reglamento como corresponde e resulta que despois temos problemas, non? Se xa sabía que nos iban rexeitar as alegacións, non nos sorprende, ademais, porque aquí o que preocupa é dar un paso adiante e importa pouco o que vai a suceder despois. Despois xa miraremos de xustificalo, xa miraremos de arreglaro. Eu creo que non é tan difícil se queremos dar un servicio novo, que sea un servicio adecuado e coherente e que se faiga unhas xustificacións técnicas do aforo, porque creo que así é como debe de ser. Por moito que no doga ben, pero despois hai que xustificar. Hai que xustificar por que poñemos 2 metros cuadrados. Porque esa é a realidade. Porque depende que persoa sea, porque ao mellor algún ten que ir de canto para poder coller dentro, pois non igual non colla, non? E garantir a accesibilidade, pois claro que sí, que hai que garantila porque debes recollerse no reglamento que cumple a normativa e que dentro dese espacio se vai a cumplir. E no reglamento non se recolle nada deso, nada. Polo tanto, a pregunta é por qué? Porque aquí non hai un problema técnico e hai un problema non hai un problema técnico, o que non hai é vontade política de intentar solventar isto e de sacar un novo servicio ou unha nova instalación cumplindo todas as especificacións como deben corresponder. O que pasa é que a sensación que temos é que queren montar outro chiringuito de tega e creo que non procede eso. Polo tanto, espero e se desexe que sean coherentes e que voten a favor de modificar este reglamento. Nada máis e moitas gracias. Pasamos a votar, non sei se alguén quere decir algo máis. Pasamos a votar sobre a emenda, algún voto en contra? 10. Algúnha abstención? 3. Votos a favor? Queda rexeitada. Sobre a propia, en este caso, proposta, establecemos un rol de intervencións. Algúnha intervención? Iván. Bueno, como ben dixen antes, traemos este regulamento para regular o que son as instalacións da piscina do Couto. Como xa dixen antes, e non dixen que depois xa se vería nos pliegos como se iba a facer, dixen que o que usted pide igual xa vai reflexado en cousas que se piden ás empresas depois nos pliegos. Non dixen que neste regulamento, non dixen que depois xa se miraría. Non diga cousas que eu non dixen, porque non dixen eso. Simplemente que este é un regulamento de uso da piscina feito polos técnicos municipales que agradecelles o seu traballo para que poida levarse isto adiante. Intervención, Germán. Non quero ser pesado, pero insisto. Perden ustedes unha oportunidade da aprobación dun reglamento para facer unha normativa moderna, inclusiva e á altura dunha instalación nova como pode ser a piscina do Couto. E non o están aproveitando. Por iso, desde o noso grupo, dixémolo claro, non compartimos esta forma de facer as cousas e hoxe, co seu voto, están elixindo entre mellorar ou conformarse. Están elixindo conformarse. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra. Algo outra intervención? É verdade que cando escoito non sei, é dicir, vostede na oposición o que queren é facer as cousas non por capricho, por responsabilidade e con
conciencia, non sei que, non sei cuánto. E que quere que facemos nós? É dicir, que quere? Que nós, que gastamos non sei canto diñeiro en esa piscina, que apostamos por esa piscina, que é un proxecto noso, queremos que salga mal. É dicir, é que non entendo, Sousa. Entón, como se calcula, se lle explicou como se calcula ese aforo e non o calcula aquí, de verdade, ni Marián Ferreiro, ni Iván Santalla, ni Román Romero, que é algo técnico que decide en base a esa normativa que lle acaban de ler cal é o aforo en función dos metros da lámina desa piscina. Punto pelota. É que non hai máis. É dicir, podemos estar aquí 3 horas dándolle a volta do que si é máis, si é menos. É eso. É dicir, está así. Piscinas ao aire libre, exemplos, tal como se calcula con esa normativa. É que non hai máis. É dicir, e que vostede fala de se unha piscina, en este caso, se é accesible. Evidentemente que cumple con toda a normativa de accesibilidade, porque senón non teríamos ese fin de obra, non poderíamos recepcionar esa obra. Entón, dito isto, e xa yo expliquei en este caso na Xunta de Portavoces, en eses pregos vamos a facer en este caso, pois aí queda regulado que non é aquí actividades en este caso para distintos colectivos e o que vamos a pretender é que sexan tamén unhas melloras que se fagan en eses pregos e está así, yo dixen, é dicir, e dentro do material que se vai a comprar para esa piscina tamén hai determinadas cousas para que sexa accesible, material accesible. É dicir, queremos que sexa unha boa piscina. Vostede o que quere, vostede trae unha cantinela e temos que ter en conta o que vostede di. Se non, todo o que nos sale de aí é todo o que estamos facendo fatal. Que non nos asesoramos por el primeiro que ven pola porta, que son técnicos municipais os que determinan en este caso ese aforo. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? 8, 3. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, hai que dar conta a aprobación do plan orzamentario a medio prazo para o período 2027-2029. Dase conta. Pasamos ao seguinte, que é proposta de adhesión do Concello de Narón ao convenio entre a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e a Federación Española de Municipios e Provincias para o desenvolvemento da rede de concellos contra o acoso escolar. Este punto tedes que votar la ratificación e la inclusión na orden do día, igual que la declaración institucional, porque non ven dictaminado. Non sei se queredes algún rol de intervencións, en este caso sobre a inclusión no orden do día, non? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda incluída no orden do día sobre a proposta. A proposta sería proposta ao Pleno solicitar a adhesión do Concello de Narón a convenio asignado entre a Consellería de Educación e a PEGAM, aceptando formal expresamente todas e cada unha das cláusulas do convenio que figura como anexo, asumindo obrigaciones e compromisos derivados do mesmo, como bien saben, sobre o acoso escolar. E deste acordo, dado que non foi dictaminado porque non chegou a tempo, se dará conta na primeira sesión da Comisión Informativa que teña lugar en cumprimento do 126.1 do ROF. Algúnha intervención? Pasamos entón a votar. Levantou a man, non? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é declaración institucional de apoio aos traballadores e, como ben decía o señor secretario, en este caso tamén hai que ratificar esa inclusión no orden do día. Non sei se con respecto a iso algunha intervención. Pasamos entón a votar a inclusión no orden do día. Sí. Como? Desde, perdona. Mira, punto 10. O que fixemos foi, en este caso non ben ditaminado, porque algo que falamos na Xunta de Portavoces que nos chegou, como decir, a última hora. Se esperábamos o seguinte pleno, se iba pasado de tempo. Entón, non está ditaminado e que non ven na orden do día, pero hai que ratificar esa inclusión, porque non ven ditaminado por unha comisión previa. Entón, foi o que fixemos previamente. Creo que levantabas así un pouco a man, que por iso dixen, se queríades falar. Tiña pensado intervir, pero bueno, Pero como, quero dicir, esperei, non dixeche nada, continuei. Vale, e agora, con respecto a este, pasa o mesmo. É dicir, esta declaración institucional tamén foi presentada na Xunta de Portavoces, non tratada, simplemente falamos de que nos había chegado, entre todos fixemos algunhas achegas e por eso é unha declaración institucional. E en este momento que se falle, tamén sobre ese, abrimos este rol de intervencións, se queredes decir algo sobre esa inclusión no orden do día. E logo o seguinte, pasar sobre o propio punto, sobre a declaración, pasar a votar, porque unha declaración xa non se votaría, vamos. Sobre a inclusión no orden do día, algo que decir? Non? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda ratificada esa inclusión e agora a declaración institucional pasamos ao seguinte. Sí, perdón, sí. Eu feliz.
A industria naval foi o sustento dunha gran porcentaxe das familias da comarca de Ferrolterra e segue a ser 3 séculos despois. Históricamente, o desenvolvemento da comarca estivo estreitamente vinculado aos altos e baixos do sector. Así segue a suceder no presente. Na actualidade, o naval, como industria tractora das economías locais da comarca, atravesa un momento de posicionamento internacional que require da unión de esforzos e do respaldo das administracións públicas para afrontar o noso futuro e para non cometer erros do pasado. Esta corporación municipal amosa o seu respaldo á plantilla da factoría pública e as súas demandas en materia de investimentos, carga de traballo, emprego e convenio colectivo. Sobre investimentos, o Plan Industrial para Navantia Ría de Ferrol 2026-2029 debe recoller proxectos concretos e estratégicos. É preciso materializar un novo dique cuberto para a área de construcións, peza clave da transformación do asteleiro, pasando de construir en grada a construción en dique, imprescindible para a nosa competitividade internacional. Outro dique para reparacións e as melloras comprometidas para a fábrica de turbinas e para o xemelgo digital. Así mesmo, compre acometer a modernización do dique actual en particular e a modernización integral do asteleiro en xeral. Estas demandas, os traballadores atopan o compromiso inquebrantable do Concello de Narón. O factor humano debe ser un elemento chave no novo plan industrial e debe estar axustado ás necesidades reais do estaleiro e a carga de traballo prevista. Débese garantir o emprego estable e a calidade mediante o esforzo da plantilla propia, o que tamén facilitará a diversificación da actividade productiva do asteleiro ao tempo que se deduce a subcontratación. Compre tamén aposta pola I+D+I, a eólica mariña, a expansión dos activos singulares como é a fábrica de turbinas, e este novo plan industrial require dun segmento efectivo para garantir que se acaden todos os obxectivos fixados, evitar incumprimentos, tal e como aconteceu no plan anterior industrial, que se ben tivo un impacto positivo, deixou áreas claves sin executar e que volven ser recollidas na nova folla de ruta 2026-2029. Por todo o exposto, a Corporación Municipal acorda manter o respaldo aos traballadores de Navantia, apoiar as súas demandas e desta declaración institucional se dará conta na primeira xunta de portavoces, polo que falamos antes de que unha proposición. Número 12, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a mellora da seguridade viaria e mantemento dos pasos de peóns no Concello de Narón. Visto o texto da moción, a que se propón instar ao Goberno Municipal de Narón a realizar unha revisión completa do estado de pasos de peóns nas zonas urbanas e nos núcleos rurais dos concellos, especialmente nas rúas interiores dos barrios, proceder ao repintado e mellora da sinalización horizontal e vertical daqueles pasos de peóns que se atopen deteriorados ou con escasa viabilidade, priorizando as zonas con maior tránsito peonil e nas proximidades de centros educativos, deportivos, sociais e comerciais, facer un estudo das necesidades de novos pasos de peóns, onde por concentración de servicios e establecementos sexa necesario para unha maior seguridade viaria, establecer un plan periódico de mantemento da sinalización viaria horizontal e vertical co fin de garantir que os pasos de peón se manteñan sempre nun estado adecuado e que asegure a visibilidade e a seguridade das persoas usuarias da vía pública. Visto o dictamen favorable maioría, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE, 5 abstencións de Tega na Comisión Informativa de Obras do día 16, se propón o pleno aprobar o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Germán. Grazas, señora alcaldesa. Traemos hoxe a este pleno unha moción que aborda unha cuestión básica, pero fundamental para o día a día dos nosos veciños e veciñas. A seguridade viaria no noso concello, concretamente o estado dos pasos de peóns. Nos últimos meses son moitas as persoas que nos trasladan a súa preocupación polo deficiente estado de conservación de numerosos pasos de peóns en Narón. Falamos de señalizacións desgastadas, mal pintadas ou incluso prácticamente desaparecidas, tanto nas zonas urbanas como nos núcleos rurais. Esta realidade non é algo menor. Un paso de peóns que non se ve é un paso de peóns que non se respeta. E iso supón un risco evidente para a seguridade de todos, especialmente para os colectivos máis vulnerables, nenas, nenos, persoas maiores ou persoas con mobilidade reducida. Hai exemplos claros de distintos barrios do noso concello, como son a Solaina, a Gándara, o Alto do Castiñeiro, onde esta situación se repite e onde, en moitos casos, falamos de zonas con moito tránsito peonil, incluso nas proximidades de centros educativos, centros de formación ou locais sociais. Por iso, consideramos que a responsabilidade deste concello é actuar. E, ademais, facelo agora, nun momento no que as condicións meteorolóxicas permiten levar a cabo traballos de revisión e repintado con garantías. A moción que presentamos non busca confrontación, senón solucións. Propoñemos medidas claras, razonables e necesarias. Unha revisión completa do estado dos pasos de peóns en todo o concello. Un repintado e mellora de señalización priorizando as zonas sensibles. O estado de novos pasos onde sexan necesarios.
É moi importante a creación dun plan de mantemento periódico que evite que volvamos a estar nesta situación. En definitiva, falamos de prevención, de seguridade e de sentido común. Porque garantir que un veciño poida cruzar unha rúa con seguridade non debería ser unha demanda, senón unha garantía. Por todo isto, pedimos o apoio do resto dos grupos para sacar adiante esta moción pensando no interés xeral da ciudadanía de Narón, según os acordos que deu lectura ao señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Geno. Boa tarde outra vez. Bueno, nós estamos de acordo con todos os puntos desta moción e quero recalcar ademais unha parte que xa tiña pensado decir neste pleno e é que, bueno, a nova hai unha realidade diferente a de hai uns meses no polígono das Lagoas. Coa apertura de 2 supermercados está habendo moitísimo máis tráfico e está habendo moita xente que vai a pé desde os institutos e incluso dende o colexio do FEAL. En todo ese polígono non existe ningún paso de peós e esta xente que se está desplazando a pé no medio de moitos vehículos que tamén van a estes supermercados, pois están facendo atravesando varias rúas entradas para algunhas superficies, por exemplo, para a gasolinera, 2 entradas que existe ali na carretera de Cedeira, e creemos que hai que facer un estudio e replantear aquela zona para dar salida a esta nova realidade. É un polígono, ademais, onde sempre se veu moita xente paseando e o facía sin problema porque a verdad que quitado en horas puntas de entrada e salida dos traballos non había vehículos, pero ahora mismo sí que os hai. Entonces, creo que sí se debería facer un estudio deste polígono e preparalo pois para a nova situación que está a ter agora. Nada máis. Gracias. Algo outra intervención? Román. Ben, como xa dixemos moitas veces, se pide nesta moción, e o dixemos noutras ocasións, non deixa de ser un traballo diario que fai tanto o Concello como evidentemente a través dos seus servicios tanto da policía como de servicios externos. Lóxicamente se fan esas revisións dos estados desos pasos de peóns e de señalización e lóxicamente se estudian calquera outra posibilidade de zonas que señan convenientes ou que señan necesarias sobre actuar. De feito, non motivo desto, senón que fai 2 semanas, gracias a mellora un pouco do tempo, pois xa se empezaron esos traballos de repintado e de adecentar pasos de peóns que polo tempo pois están un pouco máis deteriorados ou despintados. Entón, si, estamos de acordo en votar a favor desto porque lógicamente é un traballo que se fai constantemente. Moitas gracias. Algo outra intervención? Eso, que sí ou que non? Sí, gracias. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, me alegro que empezaron os traballos. A verdade é que nos sorprende porque non vimos nada na licitación e por eso un pouco veo esta moción, ¿no? Porque levamos tempo mirando e non vimos licitado ninguna para este tema. Entonces, bueno, esperemos que despois non veñan facturas como pasou no extrajudicial anterior. Esperemos que non faigamos o traballo primeiro antes de contratar. Esperemos que non sea así, señor concelleiro. Hai tamén algún outros problemas, non? Que me gustaría recalcar, porque creo que na moción non recollimos, pero sí que son necesarios tamén que se revise. Que houve varias zonas, especialmente na Avenida Santa Icía, na Rúa Concello Arenal, na 25 de Xullo, na Rúa Irmás Pita, entre algunhas máis, non? Pero por dicir algúns exemplos, non? Que se trasladaron os pasos de peóns e os antigos pasos de peóns pois non se fixo o tratamento correspondente para borralos, para que a xente non teña esa confusión. E creo que é necesario pois que se atúe tamén nese sentido, porque ao final estamos vendo porque neses sitios hai bastante confusión e a veces incluso con peligro para os peóns e con preocupación tamén para os condutores. Por exemplo, iso tampouco non é unha cuestión menor. E despois hai algún caso
tamén especial que vemos que donde pedimos ese estudio para que se faiga zonas que se poñan máis paso peos, por exemplo, na Estrada de Castela, en Xuvia, donde a autoescuela, donde a academia e donde outro servicio que hai máis ali, pois que creo tamén sería a xoguetería, non? Tamén sería necesario que se colocara un paso de peos. Tamén pedimos que se faiga ese estudio e que se analice se realmente é necesario que se actualice e que se poña ali un novo paso. Somos conscientes que a seguridade viaria debe ser unha prioridade. Pequenos detalles como estes poden marcar unha gran diferencia á hora de evitar confusións e mellorar a protección dos peóns nas nosas rúas. E como dixen antes, e así remato xa para que a señora alcaldesa non se preocupe que até non teñamos terceiro turno, que espero e desexo que o que dixen ao inicio de que xa están traballando, desde logo non o vimos, pero nos alegramos de que sean conscientes de que hai que facer un traballo importante en este sentido, e sobre todo neste campo, que a contratación sea transparente e clara para que despois non teñamos esas confusións que tuvemos anteriormente nos puntos extrajudiciales, porque creo que é necesario por o ben de todos, pola transparencia e por a que non haya eses atrancos á hora de poder xestionar un servicio. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 13, moción do Grupo Municipal do BNG solicitando unha resposta ao Concello ante o posible caso de contaminación do Manuela Pérez Sequeiros nos menús do 3 de marzo. Visto o texto da moción a que se propón. Primeiro, investigación e auditoría. Que o Concello de Narón se poña a disposición de Inspección de Sanidade a realizar unha auditoría técnica inmediata sobre os protocolos de higiene e seguridade alimentaria seguidos pola empresa Domus Vi no centro Manuela Pérez Sequeiros o día dos feitos. 2. Réxime sancionador, que de confirmarse mediante os informes médicos e microbiolóxicos a existencia de contaminación na alimentación servida, o Concello proceda á imposición das máximas sancións económicas previstas no prego de condicións á empresa concesionaria por falta moi grave. 3. Rescisión do contrato, que o Goberno local inicie os trámites legais para a posible rescisión do contrato de xestión coa empresa Domus Vi, dada a reincidencia en queixas que está a dar contra a xestión do centro e a gravidade extrema deste episodio de saúde pública. 4. Responsabilidade civil e indemnizacións, que o Concello de Narón asuma a súa responsabilidade subsidiaria e habilite un mecanismo de asesoramento e mediación para garantir que todas as persoas afectadas sexan indemnizadas de xeito íntegro polos danos físicos e prexuicios ocasionados. 5. Protocolo de seguridade. Establecer un novo protocolo de supervisión directa por parte de técnicos municipais para todas as comidas servidas en actividades organizadas polo Concello en centros de xestión indirecta. Visto o dictamen favorable por maioría, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSOE, 5 abstencións de Terra Galega, na Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social e Igualdade, de 18 se propón a pleno aprobado este dictamen. Alguna intervención? Hola. Grazas, alcaldesa. Primeiro, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos agradecer o traballo das equipas de normalización lingüística dos concellos para unha actividade tan importante como a lingua, nomeadamente a funcionaria de Narón, Adela. Agora sí, lamentamos profundamente que o centro do debate dun problema e unha posible contaminación alimentaria saída dun centro municipal se centrase niso e que se vise incluso a organización obrigada a facer un comunicado en días posteriores. De todas maneiras, o que queremos centrar aquí é que a nós o que nos preocupa é que se bote balóns fora, sinceramente. Isto nunca debese acontecer, nin un concello debería botar balóns fora nunha situación tan grave. O que se tiña era que poñer en disposición das familias e dos centros. E nunca, dende o goberno se lles chamou aos centros para isto. Se lles chamou, é certo, unha funcionaria, unha técnica que estaba organizando con outras técnicas isto, pero era tan doado como coller o teléfono e poñerse a disposición, porque ademais sabemos, ou a nos fan chegar persoas usuarias dese centro, outros problemas que tiveron en períodos anteriores, pero é verdade que nós non veíamos que fora un número suficiente ou non tiñamos maneira de poder denunciar iso. Isto aconteceu nun momento concreto e hai unha responsabilidade subsidiaria, como hai en calquer centro municipal. É dicir, o Concello é responsable diso, como hai no espazo público, se caemos, se hai unha baldosa rota, todo isto tense que ser atendido. Hai agora unha inspección
de sanidade e é verdade que empezaron a sair os primeiros resultados dos protocultivos das persoas que o fixeron e todo fai indicar que é unha cuestión vírica e tamén por contaminación de alimentos. Veremos a inspección, eso se ve, empeza a sair e se empeza a comunicar ás familias que fixeron as súas crianzas os protocultivos. Nos o que preguntamos é, no caso de que isto aconteza, si que vai facer o Concello de Narón, porque o que temos que decir tamén é que nos tería encantado non ter presentado esta moción e teríanos encantado ter retirado esta moción. Pero que non temos información ningunha, ninguén do Concello nos chamou, ninguén do Goberno nos chamou para explicar os pasos a dar ou como iba a facer o Concello no caso de que isto se confirme como unha contaminación alimentaria dun centro moi necesario e moi importante polas persoas e os veciños e veciñas que atenden en Narón. Sabemos que os recortes afectan e nos preocupa grandemente que estedes falando entre portavoz o que pouca credibilidade lle damos e a alcaldesa en vez de escoitar unha situación que nos parece bastante grave. Entonces, queremos decirvos unha cousa, as cousas se fan de outra maneira. Nós non estamos aquí para estar cómodas na cadeira, estamos aquí para conseguir o que nos queremos, para apoiar a veciñanza e para cadar cotas máis de benestar e, sobre todo, para fortalecer os servizos públicos tan deteriorados nestes últimos anos. Se eso é algo que non sabedes facer, eu creo que é o momento tamén de marchar. Así de claro deixamos. Entonces, hai unha serie de cousas que veñen nesta moción que, no caso de confirmarse o que pode pasar despois da inspección sanitaria, como vai actuar o Concello? Vai a coa Domusvi, que teño que decir que sabemos que está tomando a serio o asunto, a empresa que está facendo enquisas, que está mirando o que está acontecendo nos centros de Narón, Magua, que non superan hai máis dun ano cando xa nos puxemos en contacto co Goberno con todas as situacións que se estaban a dar. Grazas. Bueno, primeiramente, pois, neste caso, pois, congratularnos porque todos esa xente que estuvo intoxicada e que se ve afectada, pois afortunadamente melloraron. Sobre todo, suscribir todas as verbas que acaba de decir, neste caso, a señora Ledo. Nós tamén iríamos un pouco máis alá. É certo que temos, digamos, indicios preliminares precisamente de que hai intoxicación, agardaremos a que sean resultados oficiais, pero non só que nos chama poderosamente a atención é que, como nun certame onde se contrata con os organizadores contratan con Domusvi, neste caso, no Pérez Sequeiro, contratan un catering, como resulta que tamén sale intoxicado usuarios. Entonces, a nós, o que nos chama poderosamente a atención é saber se Domusvi nos fixo unha doble facturación a nós, ao Concello. Iso é o que queremos realmente desde o Partido Socialista saber é que se indague desde o Concello non vai a ser que esta empresa se este lucrando dúas veces. Porque a nós o que nos parecía bastante máis grave, tanto ou máis como a intoxicación. Iso é o que nos gustaría que a nós, ao Partido Socialista, se nos aclarase. Sí, mire, volvo a repetir. Resulta que aquí houve unha intoxicación de certos nenos pais e nais, pero resulta que tamén con esa intoxicación tamén houve persoas usuarias do centro de día integral. Claro, aí parece ser, todo apunta, que ou se lle deron esos menús, ou que dentro dos menús concertados houbo, digamos, que se ofreceron a esos usuarios. Nós queremos que se indague, que se investigue, e que se nos dé unha resposta diso, porque a nós nos parecería moi grave que, contratando un servicio externo, que se aproveitara para facer unha doble facturación de todos os servizos que se nos prestan regularmente ao Concello. Ese é o que nos queremos, que se indague e que se nos den explicacións. ¿Alguna outra intervención? Vanessa. Buenas tardes a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. A intoxicación alimentaria acontecida o 3 de marzo, a verdade que puxo en risco a dous colectivos fundamentales da nosa sociedade. Por un lado, os nosos maiores e os nosos xóvenes. Maiores usuarios do centro de día, como ben falaba Ulla, que dependen da calidade deste servicio para o seu benestar diario. E, por outro lado, xóvenes estudiantes de institutos de Ferrol e de Narón que se encontraban participando nunha actividade educativa. Dende o Partido Popular consideramos inadmisible que a falta de vigilancia por parte do Goberno local derivou nun problema de saúde pública nas instalaciones de unha titularidade municipal. Non se trata dun feito illado.
senón dunha falta de rigor na fiscalización das empresas externas, algo que vimos advertindo e denunciando xa hai meses atrás, porque temos o mesmo problema noutras empresas concesionarias. É un incumprimento do deber afirmar que a xestión indirecta exime o Goberno das responsabilidades de supervisión. As autoridades locais deben garantir que os servicios que reciben os nosos residentes cumpran cos estándares de seguridade. Pero o feito de que a adxudicataria estea a operar cun contrato que expirou hai unha década xa demostra unha xestión neglixente por parte do Goberno local. E aquí hai unha responsabilidade subsidiaria que o Concello debe de asumir, sobre todo tendo en conta que hubo advertencias previas sobre as deficiencias no centro. Non podemos permitir que o Goberno local oculte información ou minimice ningún evento desta magnitude. Polo tanto, exiximos, como xa dixemos anteriormente, que se identifique urxentemente a causa exacta da contaminación. Débese levar a cabo unha inspección técnica exhaustiva de todos os procesos de hixiene alimentaria no centro. En caso de que se confirme a neglixencia e dada a gravidade do asunto, o Concello debe de actuar con decisión, aplicando as sancións correspondentes. A confianza da cidadanía nas institucións baséase na seguridade e na transparencia. O Goberno debe de deixar de mirar para outro lado e ser un mero espectador e comenzar a exercer eficazmente a súa supervisión sobre as concesionarias. Nada máis, moitas gracias. María. Grazas, alcaldesa. Boa tarde a todas, a todos. Bueno, o texto desta moción se inicia afirmando que dende o Concello, concretamente da parte política, se tenta ocultar información e se insiste noutra parte do texto no mesmo. Penso que todas as ocasións que me solicitou a min personalmente calquer tipo de aclaración de dúbidas dos procesos, eu estou a disposición sempre, non só neste caso. Ninguén me consultou, eu estaría encantada de informar dos pasos respecto a isto, aclarar que a actuación foi da seguinte maneira. A fase clasificatoria remata o día 3. O día 4 pola mañá, a empresa Ronsel de Ideas, que contrata a lingua para a organización do evento, contacta coa nosa técnica de política lingüística para informar que hai varios alumnos con sintomatoloxía gastrointestinal. Isto día 4. Tras sermos informados, esa mañá, se inician inmediatamente contactos cos centros para ampliar a información. Se me informa a min mesma e poño a empresa do Domusvi en coñecemento para que inicien as accións pertinentes, así como tamén o fai a propia empresa, é dicir, con Domusvi contrato eu personalmente e a empresa. Ben, Domusvi, pola súa parte, inicia o protocolo que corresponde e explora incidencias nos seus propios usuarios á marxe dos usuarios, dos rapaces que comen ali. Nos días 5 e 6 continúan os contactos cos profesores dos centros de ensino e as direccións dos mesmos. Non só pola parte técnica, a parte política contacta, sí. E se contacta tamén coa coordinadora do centro de saúde. Da mesma maneira que tamén se dá resposta ás AMPAs. É dicir, se actúa como corresponde, con total transparencia, sin ningún afán de ocultar nada, en ningún momento. O día 5 o BNG realiza unha nota de prensa ao respecto, presenta unha moción que retira, despois presenta outra o día 6. Vale. Neses 2 días, nin o BNG, nin ningún grupo político me pregunta sobre esta incidencia. O día 7 é o propio Club de Debate, a Lingua, integrado por 14 concellos de gobernos de distintas orientacións que publica unha nota de prensa para puntualizar distintas cuestións e agradece a disponibilidade pola rápida adopción
de medidas do Concello de Narón. Non o digo eu, o di o Club de Debate, que conforman 14 concellos. Non é ata o xoves día 12 na Comisión Social o momento no que se aborda este tema no punto da orde do día da Comisión. E aí a resposta que se dá é que estamos en espera de resultados oficiais. Seguimos en espera de resultados oficiais. Sobre os acordos agora. Queda esta parte aclarada. Respecto aos acordos, en primeiro lugar, continuamos pendentes deses análisis da autoridade sanitaria, así como das indicacións que determinen eles mesmos, cara a nós, cara a empresa, o que proceda. E lembrar que a inspección sanitaria, a autoridade e o órgano competente para investigación e comprobación son os que teñen os conocimentos e que toman decisións sobre os protocolos de higiene e seguridade alimentaria, o cal está en marcha, en espera de conclusións. Se vostedes outra información, eu información oficial non a teño. Unha vez que a teñamos, se actuará. Gracias. Olaya. Ben, se unha vez que a teñades actuaredes, entendo que votades a favor disto que está pedindo precisamente iso, que unha vez que se teña información se apliquen unha serie de cuestións, de penalizacións, incluso a rescisión do contrato, que se está dicindo cando se teña esa información oficial. E sabemos perfectamente que concellos participan, e máis, pode constar en acta perfectamente. Este luns na Executiva Nacional do Bloque Nacionalista Galego estiven falando con Eva Vilaverde, que leva municipal a nivel nacional no bloque, no concello, porque a raíz de informacións que temos nós de protocultivos e resultados que están chegando, e non podo dar nomes porque ten que haber un resultado final e unhas conclusións, estáse dicindo que é por contaminación alimentaria, para que a organización dese evento, podemos falar tamén das persoas usuarias, teñan que reclamar ese diñeiro que pagaron por un xantar, pero claro, estamos esperando. Entonces, como no propio moción pon que hai que esperar a iso, e logo o que se ten que actuar, entendo que todas e todos votaremos a favor. Eu entendo que aquí, en cuestión, as situacións persoais de cada quen poden facer que chames, non chames, facer unha serie de cousas, pero aquí hai un goberno, e eu creo sinceiramente que cunha situación deste tipo non hai que esperar ninguén, nin dende unha concellería, nin dende a propia alcaldía, a poñerse en contacto coa oposición para explicar o que está acontecendo. E máis, o que ti explicaches aí moi ben, pasaron días, hasta que se presentou a primeira moción e logo a segunda. Era un martes, presentámola un xoves e presentamos a definitiva o venres. Eu creo, sinceramente, que unha situación desta gravidade teríase que poñer en contacto a oposición e informar do que está acontecendo. E seguramente non estábamos nisto. Tamén é unha mágoa que tendo unha comisión na que se trouxo esta moción, todas estas cousas que acabas de explicar, non as comentaras ali, María. Simplemente a nós, como Bloque Nacionalista Galego, podenos abraiar, porque ademais aí sí que dixemos que a moción non nos interesaba traela a pleno, traíamola por responsabilidade, porque non é cómodo traer algo así. Non é nada cómodo. Non é nada cómodo nin ter que falar, non. O que non entendemos é que non se informe debidamente ao conxunto do pleno, porque neste pleno representamos a todos e todas as veciñas de Narón. E vos non estades en maioría, non vos votaron para que decidirades absolutamente todo. Entonces tamén hai que ter un pouco de humildade e falar coa xente, non é dicir, eu estou a disposición, temos que estar chamando de verdade todos os días, non, hai certas informacións que se nos terán que dar e non estar pedindo informes, ver que faltan adxuntos, ir a pola xunta, etcétera, etcétera, así, continuamente. Sí, moi brevemente, pois para reafirmar no que dixemos, visto que neste segundo turno de palabra pois non se nos deu explicacións, aínda que na propia moción pois non se contemplaba, pois digamos, investigar propiamente pois precisamente ese prego administrativo caducado no que está ahora mesmo o Pérez Sequeiros e sobre todo en relación a como se fixo, como se prestou este servizo de comidas. Para nós o relevante, perdón,
é que os usuarios estén intoxicados. Para non ser o relevante. Eu creo que en paralelo, precisamente, ás autoridades competentes sanitarias que se está investigando esa intoxicación, creo que no Concello sí que debería facerse esa investigación interna, para saber exactamente como foi, en que condicións e como se implementou realmente ese servicio de comida, a que proveedores se lle fixo, se esa comida foi para todos os usuarios ou foi encargada solo na máis que para, neste caso, esas crianzas que viñan e que participaban nesa xornada de debate. Para non ser o máis relevante. E nós, o que pediríamos, e por suposto imos apoiar esta moción, pediríamos que o Concello que fose proactivo, como ben dixo, neste caso a señora Ledo, que trasladase, xa, digamos, neste caso a oposición, precisamente, esos pasos que se están dando, e sobre todo, se chega a demostrar estas conxeturas que está facendo o Partido Socialista a vista dos datos que temos, que se actúe e que se sancione a empresa. Moitas gracias. Algo, Vanessa. Bueno, según o que acabo de escoitar ahora aquí, eu sí que entendo que se ocultou información. Porque, se non apuntei eu mal, a partir do día 4 din que xa tiña notificación, que xa se puxeron con un protocolo, con un itinerario todo detallado, nos acaba de ler, pero nosotros tuvemos a comisión informativa o día 18. En a comisión preguntamos se se sabía algo. Pero que nin siquiera nos dixo todas as actuacións que estaban facendo. Polo menos, se eu recordo, compañera miña que estaba, e os outros grupos que o digan. O sea, non se nos falou de ningún itinerario, nin que se estaba actuando contra isto. Entonces, eu entendo que si se ocultou información. E máis, eu lle dixen, bueno, gustaríanos saber cal foi o motivo de que se leve unha actuación e vostede díxome, por que mo dis? Ti sabes algo máis? Bueno, que digan os meus compañeros, non foi así. Entonces, a ver, sí que se ocultou. O motivo polo cal se quixo ocultar? Non sei. Pero bueno, para eso estamos, para sabelo. Moitas gracias. María. Na comisión, os grupos me decides que tedes algunha información que parece que xa pode haber algúns resultados, o cal indica que se sabe que a autoridade sanitaria está neso, que xa hai resultados dos coprocultivos e que eu che preguntei, esa formación é oficial, eu non a teño, sabedes algunha cousa? Porque a nós non nos trasladaron ninguna información. É dicir, se estamos falando de resultados da autoridade sanitaria, a intervención de que a autoridade sanitaria está investigando é coñecedora por todas as partes, non o teño que contar, xa o sabemos todos. Dependemos desos resultados. A única actuación que se fixo, aparte de contactar cos coles e cos centros, é abrir un protocolo por parte de que non ten que abrir en estes casos. E estaba neso. Tiñamos resultados en ese momento? Non. Seguimos sin telos? Sí. En un momento determinado da comisión sale a posibilidade que, bueno, que parece que chega información de forma, bueno, como estades dicindo aquí agora, particular, ou non sei como vos chega, eu non a teño oficialmente, que parece que ao mellor pode esclarecer que sí que houve unha contaminación. E iso é o que che dicen, tedes vos algunha información oficial? Nós non a temos. E iso foi o que dixen. Eu non poido falar de algo que non me consta, que naide mo facilitou. Esa foi a miña intervención. E respecto a que ocultei algo, non. Todos sabíades que a autoridade sanitaria estaba actuando e por eso se fala deses resultados. De ocultar nada, creo que é fácil comunicarse comigo. Creo, a mellor vos entendedes que non, pero eu sempre estuve a disposición vosa e de calquera outra persoa. Pero se aquí queredes deixar que eu ocultei información, bueno, xa non depende de min. Eu dou as explicacións desde a responsabilidade. O que faga cada quen e o que queira deixar no aire é cousa de cada quen. As explicacións están dadas.
por distintas afirmacións que poñen en este caso por escrito en esta propia moción que he presentado o 6 de marzo, non intentan ocultar unha situación ou negarnos desde a parte política información cando a consultamos. Non nos consta que en esos días nos preguntarades absolutamente nada, nada. Outra cousa é que consideredes que nos tiñamos que facer, pero isto non é real, é dicir, nós non ocultamos nada, nin se nos preguntou absolutamente nada. Despois desa redacción que fixo, en este caso, de como foron os pasos a seguir, despois, cando queiras, cando foron esos casos, e aquí tamén se di que a parte política non se puxo en contacto con ninguén. Non teño inconvinte en deixar o meu teléfono móvil onde se ven as chamadas que tiveron lugar cos profesores, whatsapps que están por escrito e que se podría ver se a outra parte autoriza que se vexa. Non teño ningún inconvinte. Entón, falar dende que a parte política non se fixo nin se puxo en contacto en varias ocasións. E supoño que se me deixan o podedes ver, porque hai algúns que están, en este caso, por WhatsApp. Entón, sí que de unha cousa que evidentemente non nos poñemos de lado para nada, porque non gañamos nada con eso e sempre estamos, en este caso, a defender porque unha actividade que se fai en promoción, neste caso, da lingua galega, como comprenderedes, que acabe empañada por unha situación dunha posible contaminación alimentaria, non é o que buscamos e queremos responsables. Que pasa? Que hai que dar os pasos que hai que dar. E en este caso, despois de decir o que relatou en este caso María, as autoridades sanitarias son as que están investigando. Cando teñamos eses resultados, evidentemente se actuará en consecuencia, pero a día de hoxe temos indicios de que pasou no Manuela Pérez Sequeiros, pero non temos a realidade nin a certeza. Cando a teñamos, evidentemente actuaremos. E a verdade é que escoitar e ver, en este caso, sin que ninguén te chame, como decíamos, nin a María, nin a mí mesma, e hoxe fixen esa consulta, porque despois de ver isto a todas as persoas que forman parte do equipo de goberno, a ninguén se lle preguntou nada. Entón, sería tan doado como ese día, en lugar de mandar esa nota de prensa, que eu me puxen en contacto, e está por escrito tamén co Centro de Saúde, porque a información que a mí me trasladaba, en este caso Adela, que era interlocutora coa empresa, decían que eran casos leves, que eran de un día de diarrea e outros tal. E chamamos, eu mesma, ao Centro de Saúde e dixen, por favor, me podes confirmar que tipo de casos está vindo? Moi leves. Entón, eso é o que estaba a pasar, porque aquí parece que foi unha intoxicación de 15 días de tal, que a tratamos, evidentemente, con toda a responsabilidade, que calquer tipo de intoxicación ten que mirarse, pero era o que era. Entón, eso. Por aclarar o que decía Jorge, eu creo que tes, en este caso, unha confusión, é dicir, tanto uns menús como outros foron cociñados nas dependencias do Manuela Pérez. Non se contratou, ata onde eu sei, ningún catering externo, é dicir, saíron, en este caso, das cociñas de ali. Ali se siguen os protocolos e as autoridades sanitarias e as, en este caso, as inspeccións sanitarias se fan e se, evidentemente, onde o Servicio Sociocomunitario se comproba que eso sexa así. Entón, que eso pasou? Sí, como en outros sitios. Que vai a ter unha responsabilidade a que consideren as autoridades sanitarias. E, evidentemente, si ten que ter unha sanción, a terá. Sin ter que ter unha responsabilidade por parte do Concello, se fará. Porque, que pensades que facemos? É dicir, ante un caso deste, que non facemos nada. É dicir, e aí está ese relatorio. E o que estamos a decir o podemos documentar. Eu agradecería, de verdade, que cando queirades algunha información que a pidades. O meu teléfono está a vosa disposición, pero despois de ver, en este caso, nos medios de comunicación e unha moción onde xa fai, que queres que chamemos para decir que? Quedades por feito sin preguntar unha serie de cousas e incluso negarvos desde a parte política información cando a consultamos. A quen lla consultáchedes? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Sí, a ver, di. Creo que, bueno, renunciáramos ao noso punto final de intervención e agora por alusións acabas de chamar mentireiros ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Queremos decir que pedimos que, bueno, entre dimes e diretes, se iso que pensas, mira, non pido ni sequera que retires esas palabras, porque nós pensamos absolutamente o contrario. Nos parece un pouco de vergoña, sinceramente, que digas que despois de presentar unha moción que non poidas falar coa oposición. E, ademais, digo claramente, porque por alusións, que sexa o Goberno que manda unha nota de prensa dicindo que non organizou un evento, poñendo foco nun evento, cando o problema non era o dese evento, sino unha posible contaminación alimentaria que estaba afectando tamén a persoas usuarias dese centro municipal,
e que digas que o problema é que nós non chamamos primeiro e que cheguemos a este pleno e se nos informe de cousas que non se nos informou ni sequera na comisión. A verdade é que nós sabemos perfectamente o que presentamos, está moi ben consultado, moi ben informado, falamos con todas esas persoas que vos decides que tamén falastes, alegrámonos de que si sexa, eu non vou negar, si nós tamén podemos facer, podo facer absolutamente o mesmo, o Marian Ferreiro, pero digo, aquí que conste que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non mentiu en ningún momento e presenta esta moción por responsabilidade. Que quede claro, alusións, se queres falar, igual tamén teño que por alusións falar despois. Claro, pero entón, se me pode responder a quen lle preguntachedes para cando consultachedes a quen foi. Direccións dos centros e FEAMPAS. Non, digo, coa parte política, información cando a consultamos, negándonos desde a parte política información cando a consultamos. E a vosa moción, a quen lle consultachedes? Presentamos esta moción hai un mes. Tivemos unha comisión que non se nos informou absolutamente de nada. Pero para que tedes as comisións informativas, Pero María para que pon esta moción? Que pon? Esta moción, o día 6, pon que é unha situación negarnos dende a parte política a información cando a consultamos. Eso é o que se di, e é o que quero decir, non nos consta, e por eso preguntei, solo unha cousa, porque preguntei, solo un momento, preguntei a quen habíades preguntado e non hai esa resposta. E logo tamén dixéchedes que a parte política non se puxo en contacto con ninguén parte do centro. Eso é o que dixéchedes. Eso está recollido na ata, vai estar recollido. Publicaremos a moción que xa lle enviamos, por certo, a todas partes, para que todo o mundo lea o que nos escribimos, porque aquí as palabras as pode levar o vento. Que conste que nós o que decimos e o que expliquei antes, que aquí teníades que poñerse en contacto con toda a oposición para explicar o que estaba pasando, porque sabemos que nese centro están pasando cousas, levamos con este debate moitos meses, e claro, bueno, por alusións. É así o punto este, vale. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Moción do Grupo Municipal do BNG para o seu debate no Pleno do Concello de Narón sobre as necesidades de investimento no IES Astelleiras. Visto o texto da moción na que se propón que o Concello de Narón insta a Xunta de Galicia a realizar de xeito inmediato os investimentos necesarios para corrixir as graves deficiencias estruturais e de seguridade no IES Astelleiras. 2. O Concello de Narón solicita a Consellería de Educación a instalación urxente dun ascensor ou elevador nos edificios para garantir a accesibilidade universal. 3. O Concello de Narón exixe a reparación inmediata de tellados, fachadas e cubertas para eliminar as filtracións de auga, así como a renovación integral da instalación eléctrica para cumplir coa normativa de seguridade. E 4. Dar traslado estes acordos a Consellería de Educación, Dirección do IES Astelleiras, AMPA do Centro. Dictamen favorable en maioría, unha abstención do Partido Popular, 4 votos a favor, de TEGA, PNG, PSG, PSOE, na Xunta de Portavoces do día 23, e propón ao Pleno aprobar o dictamen estes mesmos termos. Alguna intervención? Olaya. Ben, grazas, nada. Vémonos na necesidade de seguir a presionar no que está acontecendo nos centros escolares, nos nosos IES, no noso Concello. E, por certo, se fala de que hai un informe do Concello con todas as deficiencias dos centros escolares que se vai renovando ano a ano, que temos solicitado en multitud de ocasións e creo que ninguén da oposición temos, sería interesante, pero, de todas maneiras, como contactamos cos centros, coas AMPAs, coa Federación de AMPAs, temos coñecemento diso e os nosos parlamentarios visitan asiduamente os espazos. Sabemos, por exemplo, que na Gándara si se vai solucionar un problema que levan denunciando máis de 2 anos. Agora sí está nos orzamentos, pero creo que nin hasta o verán van comezar as obras. Esperemos que daquela non pase nada. Pero esta moción en concreto vai sobre o IES Astelleiras, que están vivindo unha situación moi grave. Chovelles literalmente dentro, como por certo tamén na Ponte de Xuvia, en algúns espazos do CEIP a Solaina, e que se fala moito de reparación, pero non aparece escrito en ninguna parte dos orzamentos da Xunta de Galiza, nin sabemos como se van a realizar de día de hoxe. Digo porque o papel o sostén todo, pero logo os feitos son moi diferentes. E consideramos, en este caso, traémolo aquí, como trouxemos noutras ocasións, outros espazos, porque o de IES Astelleiras non é só necesario, sino é moi urxente, tal e como están vivindo toda a comunidade educativa dese instituto, e tal e como falamos, para non estenderme máis, na moción dos desperfectos e da situación e a necesidade de obra maior que ten ese IES. Alguna outra intervención?
Olga. Entendo que do Partido Popular ninguén quere falar. Pois fale, diga algo, non? Que senón como sei. A ver, vale. No, quero decir, se vostede quere falar, ten que interactuar de alguna maneira para que eu sepa que quere falar. Porque por ciencia infusa crea que non o sei, é de verdade. É dicir, ou pode falar ou pode decir algo, claro. A ver, vamos a ver. O roldo de palabras está regulado e créame que salvo por erro, de verdade, procuro manter que sexa así. E, de feito, agora mesmo estaba mirando e me sorprendía que ninguén de vos quixera falar. Por eso insistín. Entón, de verdade, se quere faga algo para que eu... Non, porque hai un orden, sabe? Quero dicir, fale, veña. Logo teño a palabra, non? Boas tardes. Grazas porque algo se estará facendo ben cando mes nos van e nos dedican al menos unha moción. Que decir desta? Pois quedolles un pouco escasa, podía dar un pouco máis de sí. E con ese propósito valelles calquera excusa. A de hoxe as telleiras, para o mes que ven será outra, xa se verá. A nosa Galicia, polas súas características demográficas e máis a ordenación do territorio, ten unha rede de 1.600 centros educativos. É un número moi importante, creado na maioría entre os anos 70 e 80, cunha antigüedade media de 50 anos. Por ese motivo, sempre haberá algún centro que necesitará melloras ou reformas. Recordar que a Lei Orgánica de Educación, Lei 7.1885, do 2 de abril, di que as tarefas de conservación e mantemento corresponden ás entidades locales. Cousas que vostedes non din en ningún momento. E que moitas veces, pola desidia de quen ten que facer o mantemento, agravan problemas que en principio poderían ser menores. En verdade, non se entende que vostedes non falen en ningún momento dese tema do mantemento. Vostedes sabrán. Pero vámoslo deixar quedar aí. A antigüedade dos centros de Galicia non é exclusiva só deste de Galicia. Eso pasa en todo o territorio nacional. E en estes momentos non existe unha ferramenta habilitada polo Goberno de España en todo o país para colaborar na mellora e actualización dos centros educativos. A Xunta solicitou ao Goberno de España e ao Goberno de que ustedes forman parte con un diputado moi lexos dos que teñen calquer partido nacionalista en España, un plan estatal. Pero a Xunta sigue esperando. É moi triste unha má facer unha cousa e ca outra a contraria. A Xunta leva anos realizando actuacións de centros educativos galegos para adaptalos ás realidades. Vamos detallar as obras feitas nos anos 23, 24 e 25, no Concello de Narón, por un importe de máis de 400.000 euros, por nomear alguna. O Bloque Nacionalista Galego prefiren ignorar que se está a falar dunha rede moi ampla e diseminada por todo o territorio galego. E non reconocen o esforzo feito por parte da Xunta e poñen o foco no que falta. Se é executable, e lle dá igual a prioridade. Ademais, parece esquecer as competencias que os concellos teñen no mantemento, falado anteriormente. A iso non lle dedica nin unha palabra. Desde o ano 21, a Xunta de Galicia leva invertidos nos centros educativos máis de 331 millóns de euros. No IES Estelleiras, 208.000. No IES Terra de Trasanca hai pouco, fugas e reposición de pavimentos. Renovación de ascensor, CIP Solana, 40.000. Obras de accesibilidade no CIP Ponte de Xubia, case 50.000. Instalación ascensor CPO FEAL, 117.000. Instalación de ascensor CPI Virxen do Mar, 80.000. Renovación de ascensor do CPI Solaina, 40.000. Instalación de ascensor CPI a Gándara, 81.000. E rehabilitación integral do CIP a Gándara, 1.490.000 pendiente de adxudicar. Por tanto, votar por unha obra que é un feito que vai chegar no seu momento, seguro, como lle chegou aos outras en su día, é
é votar por votar. Este partido hoxe se abstine de entrar en ese xogo. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Olga. No, dixo que non. Olga. Do mantemento dos institutos non é municipal. Bueno, entón o que nos quere decir vostede logo é que como o IES as Celleiras ten goteiras, charqueiras, cando chove, que é por falta de mantemento da cuberta logo. Me ven a decir eso. Agora eu escoiteino. Considérome unha persoa educada. Gonzalo, son preguntas ao aire, quero decir que logo na seguinte intervención vostede pode falar. A ver, si quere, sinceramente, é por explicar, non sei se está entendendo, non? É dicir, agora mesmo non ten a palabra, despois, cando a teña, esas preguntas, si considera, si quere, lle dá resposta, e se non, pois faga o que quere. A vostede parecelle gracioso este tema? A min non me fai nin gota de gracia. Nin gota, xa yo digo. E os nosos nenos, as nosas nenas, as nosas familias, a nosa rapazada, moitísimo menos, probablemente que a min. Eso xa yo digo. E o estamos a ver nos movementos que levan a cabo os pais e as nais dos nenos dos centros de Narón. O estamos a ver, e máis que vai a ver, porque ten que ser así. Porque o que non se pode facer é lanzar promesas e despois non facer nada. Eso é o que non se pode facer. E nos orzamentos da Xunta de Galicia efectivamente está recollida esa reforma do cole da Gándara, pero unha reforma que non recolle todas as necesidades dese cole, porque, por exemplo, as tubaxes non están recollidas nesa reforma. E benvida sexa, vaya por diante. Eu alégrome e alegrámonos dende Terra Galega de que esa obra se vai a levar a cabo, pero xa lle digo, teñen outras necesidades que non están recollidas e que quedan fora desa reforma. E é o único, unha actuación para sair do paso en Ponte de Xuvia e o resto de coles, os institutos que son competencia 100% da Xunta de Galicia, que facemos? Miramos para outro lado logo? Nada máis, moitas gracias. Algunha outra intervención, Olaya? Pero queres falar? Non sei. Vale. Ben, iba a decir iso. Olaya, espera, só un segundo. Me din que debería ser Jorge, que desde a segunda rolda si veña, porque... Lembren, por favor, que se fala, en primeiro lugar, según a representatividade. Os grupos con menos concelleiros son os primeiros que falan e así. Jorge non falou a primeira tanda, polo tanto, antes de comenzar unha segunda, si pide a palabra... Bueno, grazas pola aclaración, señor secretario. Bueno, eu, moi breve, simplemente por aclarar que creo que algo que sabíamos todos neste pleno, ou que debemos saber todos, que estamos nun estado cuasi federal, con unha distribución de competencias, na que precisamente as máis próximas ou as máis pretas en este caso veciño ou veciña, pois teñen, digamos, certas competencias que lóxicamente non ten no poder central. Cando se diz do PP que esa competencia é estatal,
a ver, eu creo que xa discutimos e debatimos moitas veces esa competencia autonómica, indistintamente, e aquí teño que decir, porque xa outras veces se discutiu, indistintamente das críticas que se pode facer ao goberno da Terra Galega respecto ao mantenimento e as deficiencias que se deixaron de facer, pero aquí, digamos, hai que otorgar, neste caso, a responsabilidade a quen é, e aquí a responsabilidade clara e manifesta é da Xunta de Galicia. Ben, nada, que é certo que nos CIES non ten potestade os concellos para este tipo de solucións. Non só iso, que agora xa que nos poñemos tampouco na limpeza, digo, porque no CPI o FEAL é a xunta que se encarga da limpeza e ten contratadas a moito menos persoal do necesario e levamos anos tamén denunciando iso, xa que aproveitamos unha cousa, temos que dicilo outra, sí, para ese centro, unha persoa contratada a tempo completo e outra media, non dá, non dá, que logo reclamamos moitas cousas. E aquí se aprobou, por certo, unha moción a respecto diso do Bloque Nacionalista Galego. Ben, falaba de obras, Gonzalo, de moitas obras, e o único que sabemos é que hai unha licitación para a Gándara para este verán. Levan 2 anos, non me vou poñer aquí a decir a situación que están vivindo na Gándara, pero menos mal que non pasa algo. Porque o día que pase vámonos levar todos e todas as mans á cabeza. E o que é unha realidade é que en educación este ano os recortes da Xunta, se temos en conta a inflación, superan os 44 millóns de euros deste exercicio con respecto ao anterior. Eso que está pasando agora, porque falamos agora de situación dos CIES, pero xa que Gonzalo quixo falar un pouco de todo, deberíamos de falar da situación complicada que se vive aumentando a ratio a 28 persoas ou cos recortes que hai con respecto á diversidade dos nenos e nenas, sobre todo, por exemplo, en etapas de infantil. Xa que falaches de Galiza, non só en Narón, está pasando en todas partes. E que, por exemplo, na Costa da Morte, os CIES que teñen, quitaronlles o personal que atendía as diversidades. E tuveron que pechar aulas porque lles chovía. Pero que aquí en Ferrol tuveron que estar moito tempo nun IES dando clases de educación física nos corredoiros, nos pasillos, porque non tiñan onde facelo. Nos CIES as telleiras están caendo cascotes. Hai uns problemas de humidade enormes, tremendos. Hai espazos que nin sequera se poden utilizar. O sexa, que un pouquiño de por favor e poñámolos nos orzamentos. Claro que se recortamos 44 millóns de euros tendo en conta esa inflación con respecto ao ano anterior, mal vamos, moi mal vamos. No ensino público, entendes? Algúnha outra intervención? Alguén quere falar? Gonzalo. Pero de limpieza fea en todo esto. Pero de todas maneiras, hai un jefe de personal no FEAL, que é o director. Vai usted falar con ele e lle explicará. Usted falou co director? Sí. Entonces aí falla algo. Xa yo digo, aí falla algo. Pouco máis podo decir. Hai un compromiso real por parte da Xunta a través da Consellería de Educación e Ciencia e Universidades para seguir avanzando nos centros de Narón. Así que non só vamos ter a rehabilitación do CPI a Gándara por un importe de 1.490.000 euros, sino tamén hai unha reparación dun tellado e canalós en Ponte de Xuvia por falta de mantemento, por suposto, de máis de 50.000, porque no medio das tellas hai un campo. Non se ha arrancado nunca unha erva de aí. A parte, se va a habilitar un comedor ali tamén para apoiar, entre outras cousas, a conciliación familiar. No CPI Vixen do Mar, tamén en outros colexios en que se vai actuar, e tamén no propio IES Astellanas. Algúnha intervención máis? Hola. Bueno, olvideime dunha cousa tamén que me parecía moi importante e fundamental e aproveito agora para dicila, xa que estuvo aí enumerando que lles encanta dar cifras. Non, a mí non, a mí gustame outras cousas. As cifras concretamente non é o meu, inda que poida parecer o contrario, pero non é certo, non son de cifras. Xa vexo que vostedes sí, que sempre están a enumerar un montón de cifras, de euros, de non sei que, non sei cantos, sí. Todos os ascensores, os elevadores que enumerou aí. Pois esta moción tamén trae accesibilidade, esta moción tamén recolle accesibilidade, e logo non a necesitamos, é obligatoria a accesibilidade nos centros de ensino.
Entón, tome nota. Vale, eso por unha banda, que me olvidara antes. E por outra banda, xa que fala desa inversión do comedor, agradezolle moitísimo que o comente, porque a verdade é que nos chama poderosamente a atención, non? E benvido sexa, benvido sexa o comedor, que é algo moi necesario e era o único centro público do noso concello que non dispón dese servizo para as súas familias. Pero sería interesante tamén poñer en valor, digamos, ter un pouquiño de sentido común, exercer o sentido común, a razón, a lógica, non? É dicir, nun cole donde chove as xarras, onde van a poñer o comedor? Non sería prioritario arranxar esas cubertas? E ademais lle vou explicar que di que ten falta de mantemento, ten un campeiro e demais. A limpeza dos canalóns se fai sempre previamente a tempada de choivas. Nese caso en concreto dese centro que nomeou, que é o Ponte de Xuvia, no edificio antigo, e xa imagínome que é por descoñecemento, pero xa lle digo que o estado de carcoma da estrutura é tan acusado que non se pode executar ningunha acción porque pode ser perigoso, como se pode imaginar, non? E no edificio novo, como as tellas no seu momento foron instaladas en fixacións durante a execución da obra do tellado, pois eso provoca que calquera intervención para a limpeza, para o mantemento, para o que sea necesario nesa cuberta en concreto, derive en un montón de tellas rotas, o sea, a problemática é moitísimo peor cando se fai que cando non se fai. Entende? Entón, ese é un dos problemas que ten ese centro. E como decimos, a moción ven dosiés e quero respetala, pero xa que falamos aquí de todos os centros de ensino, falamos todos. Así que Terra Galega, volvo a repetir, vai a apoiar esta moción, como non pode ser de outro xeito, e todas as que veñan neste senso. Moitas grazas. Que alusión de fixo? A ver, queres cerrar? Que lle parece? Casi lle iba a pedir un aplauso para a señora conselleira. Non, é que a verdade hai unha cousa, e mira que eu xa non iba a intervir e de verdade que non. E lle faltou neste caso a Olga decir que evidentemente o que se fai aí só un segundo, é con herbicida, porque se impide pola situación do que acaba de enumerar ela que se faga de outra maneira. Entón, de verdade, que vir aquí a decir, nos levamos tempo, e por sorte, outro día, tivemos esa reunión co conselleiro, que levamos moitísimo tempo reclamando, pedindo e demandando, e ese dossier que dixo agora Olaya que non tiñas, encantados da vida de trasladarvos, é dicir, ese e que ven sendo o mesmo de todos estes anos, porque se fan cousas pero non chega. E o que decía Olga ten sentido. Outro día, nos nunca somos conscientes do volumen de centros escolares que hai, pero o que pretendemos é que, por exemplo, cousas que se dixeron que se iban a facer a pé de obra, e en este caso estaba presente Martina Aneiros, creo que Germán Castellón, Inda Alecio, Olga, se dixo no cole Virxe do Mar se vai a cambiar esta cuberta, non cambiades o canalón, porque lle dixemos, temos unha inversión para cambiar este canalón, e non o fagades agora que se vai a cambiar esta cuberta, acordaste, Germán? É dicir, vale, sabe que pasou? Que iso non se fixo. Entón agora temos un problema máis grande. Entón, o que queremos é comunicación, diálogo, é dicir, que vai a facer a Consellería? Entendo que non van a amañar todos os coles á vez, pero que fagan unha prioridade, porque eu creo que é prioritario un cole, Ponte de Xuvia, que unha clase ten que estar pechada, e non teño aquí as fotos, pero as teño aí no despacho, pechada, e as pantallas cubertas con bolsas de plástico porque non se pode dar ali clase, creo que iso é prioritario. E que me fale, en este caso de mantemento, e o símil que lle decía Olga é importante, é dicir, e que pasa nas cubertas do IES? Tamén é falta de mantemento? Ah, non, aí non, aí é polo estado, polo vida útil, non? É dicir, entón, cando se fale, que se fale con propiedade, e si, demandamos para todos os centros escolares, porque a situación é moi grave do que se está a vivir, e evidente para o IES tamén. E en este caso, outro día que tamén se facía, e que cando fomos á Consellería, levábamos ese recorte da prensa que saía, que en este caso que o Ponte de Xuvia iba a ter un novo,
comedor. Sorpresa do conselleiro e a persoa que estaba ali con ele, non tenemos constancia desto, de onde sale? E digo, mira, hoxe ben recollido no diario de Ferrol. Non, isto é así, que morro ahora mismo aquí, onde estou, tal cual así. E di, non temos constancia, ves que empiezan a preguntar, a chamar, tal, e lle digo, pero vamos ter? Pois non lo sabemos, non sabemos de onde sale esta noticia. E lle entregamos a nota de prensa do Partido Popular e nos di, pois non sabemos. Hoxe lle mandamos, onte, non está Marta, onte, creo onte ou antonte, xa non sei, lle mandamos un correo electrónico con unha serie de cousas que nos pedía e lle dixemos, nos poden clarificar de verdade que vamos ter ese novo servicio no cole único que queda sin tal? Porque ali o que dixeron é que eles non collen nin fan máis comedores novos, que o que fan é, en todo caso, se algún está xestionado por un ANFA, coller ese. E isto é o que dixeron ali. De verdade, se vostedes teñen información, benvida sexa, pero a realidade é que o conselleiro non era consciente desa decisión. Entón, dito isto, esta intervención nas telleiras, benvida sexa, que a fagan o antes posible e que poñan a cola de verdade canto antes todas esas reparacións que teñen que facer nos distintos centros escolares. Porque hai algúns donde a auga sale marrón e os nenos ni siquiera son capaces de ir hasta ali. E iso tamén vai ser culpa nosa. Pasamos a votar, algún voto en contra, non hai alusión ninguna, non lle fixe ninguna alusión. Logo, en rogos e preguntas, faga o que queira facer. O sea, antes viñe por non falar e agora non podo falar, non? Porque podemos tirar... Algunha, pasamos a votar. Algún voto en contra, algunha abstención. Solo 3, 6, cantos? 6. Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a grave problemática do lobo e a defensa do sector gandeiro. Sí, hai unha emenda neste caso presentada polo Partido Socialista que non sei se acepta ou non. Non, vale. A moción é, visto o texto da moción na que se propón instar ao Goberno de España a garantir un marco normativo que permita unha xestión eficaz e equilibrada da poboación do lobo, tendo en conta a realidade do medio rural e a protección das explotacións gandeiras. 2. Instar ao Goberno de España que recoñeza que o estado de conservación do lobo é favorable, tal como se acreditou no informe aprobado polas comunidades autónomas. 3. Permitir ás comunidades autónomas, en particular a Xunta de Galicia, adaptar medidas de control da poboación e batidas controladas, baixo os criterios técnicos e de seguridade para reducir os ataques ao gando e garantir a protección das explotacións gandeiras. 4. Recoñecer e defender o papel fundamental do sector gandeiro, especialmente da gandeira extensiva, como actividade esencial para a economía rural e fixación da poboación e a conservación do territorio. 5. Dar traslado este acordo ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e as organizacións representativas do sector gandeiro. Visto o dictamen favorable da maioría, un voto a favor do Partido Popular, 4 abstencións, de Terra Galega, BNG, PSDG, PSOE, na Xunta de Portavoces do día 23 se propón a pleno adoptar este dictamen. Alguna intervención? Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos y a todas. Traemos hoy a este pleno una moción que no nace de un despacho ni de un informe técnico aislado. Nace de la realidad, de lo que está pasando en nuestros montes, en nuestro rural y cada vez más en las puertas de nuestras casas. Porque el problema del lobo en Galicia ya no es un debate teórico, es un problema real, creciente y urgente. Los datos son claros. En 2025 se contabilizaron más de 3.100 reses atacadas en Galicia, superando por segundo año consecutivo esa barrera de los 3.000 animales. Y comarcas como Ferrol-Terra están entre las más afectadas. Pero no estamos aquí solo para hablar de números, estamos aquí para hablar de personas, de ganaderos que ven morir su trabajo en una noche, de familias que viven con miedo y sí, también de mascotas, de perros, caballos, ponis, ovejas, animales que estaban en sus casas y han sido atacados. Porque esto ya no es solo un problema económico, es un problema de seguridad y de convivencia. La ganadería extensiva no es un capricho, es un pilar del rural gallego, mantiene el territorio, fija población y algo fundamental, previene incendios. Cuando dejamos caer a nuestros ganaderos, lo que estamos haciendo es abandonar el rural. Y no podemos ignorar que este problema se ha agravado especialmente desde 2021,
tras decisiones adoptadas a nivel estatal impulsadas por el Gobierno central que limitaron de forma muy importante las herramientas de control de la población del lobo. Aunque recientemente se han introducido cambios normativos, la realidad es que siguen siendo insuficientes y los ataques continúan aumentando, afectando gravemente al sector ganadero y a la seguridad en el rural. Nosotros no estamos en contra del lobo, lo decimos alto y claro, queremos convivencia, pero convivencia no significa desprotección, no significa mirar hacia otro lado mientras se multiplican los ataques. Por eso esta moción plantea algo tan simple como necesario, reconocer que el estado de conservación del lobo es favorable, permitir a las comunidades autónomas gestionar la población, aplicar medidas de control bajo criterios técnicos y, sobre todo, proteger a quienes viven del rural, porque el rural no puede ser sacrificado por políticas alejadas de la realidad. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Jorge. Sí, bueno, dentro do Partido Socialista, pois lamentamos a verdade que non se introducira neste texto a nosa emenda. Consideramos que a parte do lobo sí que taríamos tamén poñer en riba da mesa tamén precisamente outras especies silvestres como o xabarín, que tamén están causando bastantes estragos aos nosos gandeiros e ao noso tecido agrogandeiro. Por lo tanto, pues, bueno, lamentar esta oportunidade para que fose unha moción moitísimo máis completa e que dese resposta pues, precisamente a todos esos sectores e a toda esa protección. Hola. Sí, boa tarde. Decía Tania que non nacía dun informe técnico e creo que queda claro na moción que non nace ningún informe técnico nin se pon en coñecemento da comunidade científica, porque senón eu creo que sería bastante diferente. O problema do lobo en Galiza non é que se protexa ou non protexa, senón que a Xunta non ofrece solucións á gandería. Ese é o grande problema. E por iso traen unha moción moi populista, por certo, e moi curtoplacista, no que xogan cun sector gandeiro que está desesperado pola falta de políticas, senón que lles expliquen o seu voto en Mercosur, por que se recortan fondos da PAC por darllos a armamento e outras políticas militares, porque eses recortes agora, de algún lado, teñen que quitar, están notando moito os nosos gandeiros e gandeiras e por que cada ano se recortan medidas e axudas dende a Xunta de Galiza. Ese é un dos principais obstáculos que condicionou, por certo, a protección efectiva do lobo en Galiza, como a súa coexistencia coas distintas formas de gandaría. O igual que no resto das comunidades autónomas, este tema se foi sempre dando dende o Partido Popular dunha maneira populista e completamente demagóxica e como consecuencia a Xunta irresponsablemente está a alimentar un conflito para que os gandeiros e gandeiras estén mirando isto en vez de mirar os recortes que a propia Xunta de Galiza os fai ou das axudas da Unión Europea que son incapaces de coller. Fan unha manobra trumpista, agora que Trump está tan de moda, con graves consecuencias para o rural galego. A negativa da Xunta, por certo, a apoiar a estrategia para a conservación e xestión do lobo e a súa convivencia coas actividades do medio rural levou a recortes, porque se dan cada ano 20 millóns de euros para todas as comunidades autónomas e a actitude obstruccionista fixo negar aos nosos gandeiros e gandeiras 4,3 millóns de euros que lles correspondían a Galiza, destinados a Galiza para as axudas ás explotacións gandeiras e investimentos, tanto en melloras preventivas en zonas lobeiras, adquisición e mantemento de cans de defensa, peches e fixos de pastores eléctricos, axudas para melloras no manexo do gando, etcétera, etcétera. O sea, eles negáronse a iso, porque o lobo, ao parecer, non pode estar protegido, descoñecendo o traballo que se fai en toda a biodiversidade, porque tamén aquí hai un problema de fondo, que en Galiza se está desmantelando o noso sector primario e se está desmantelando o rural. E iso implica que, por exemplo, como traballamos os montes, que debería de ser multifuncional, ter unha parte de arboreda e tal, se está volvendo un gran eucaliptal. E logo temos problemas, claro que sí. En Ferrol incluso máis, non co xabarín, que baixan e tal, que fan o suben a chamorro e o xabarín baixa, porque nos eucaliptos non teñen nada que comer, porque nos eucaliptos non aniñan nin os paxaros. Ese é o gran problema. Por certo, o maior depredador do xabarín é o lobo. Vexamos o que facemos coa biodiversidade. Decían que non nace dun informe técnico, pois deberían de ter en conta a comunidade científica, como lle recordou, por certo, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que tamén lle están intentando coller man e intentar apartar xuíces porque resulta que lles digan non a moitos proxectos eólicos, a isto, e fan e fixeron co contencioso administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza lles negase o que están pedindo, informo, coa pérdida de 4,3 millóns de euros anuais
para a protección de gandeiros e gandeiras. Saben vostedes o que levan destinado dende o ano 2004 hasta o ano 2023 que saíron estas axudas de 4,3 millóns? Saben canto tiña destinado a Xunta de Galiza para isto? 7.600.000 euros. Conten de 2004 a 2023. Agora teríamos 4,3 millóns de euros anuais que vostedes decidiron negar, por qué? Bueno, pola súa política trumpista. O propio Tribunal Superior indicanlles que non se opoñen a que se controlen unha especie como o lobo, pero que a propia caza, consultando as bases científicas e que nese tribunal se deron todas as razóns, pola propia actuación da Amanda, incluso sería contraproducente. Iso habería que explicalo antes de venderlle aos gandeiros e gandeiras que están afogados por moitas outras cousas, que esta é a situación. Non quero decir moito máis, igual podemos falar nunha segunda intervención, pero desde logo preocúpanos isto. Ademais, hai outra situación que se está dando no rural galego. Eu coñezo a xente que ten gandeirías extensivas, amigos e amigas miñas, e din que un dos problemas que tamén hai é o abandono, por certo, dos cans de caza, que se abandonan moitos, abandonanse moitos, e quedan no monte. E se cruzan con lobos. E dicen que esos son os que matan a moitísimo gado galego nas explotacións en extensivo, porque o lobo, cando tal, é verdade, mata unha presa, pero non mata o conxunto dun rabaño. Que pasa? Que se dicen que con eses cruces non teñen as axudas do lobo, as pequenas axudas do lobo, que sí que ten a Xunta. Entonces, isto é un problema moi grande, moi grave, e hai que atender a biodiversidade, hai que coidar o noso monte, hai que darlle as axudas necesarias que lle nega a Xunta en parte aos nosos gandeiros e gandeiras, e non vir con mocións populistas para que o sector primario pense que ese é o problema, cando o problema que ten unha Xunta de Galiza que nin lles importa o sector primario, nin do mar, nin do monte, nin da terra, nin a agricultura, nin tal. Así imos, así imos. Alguna outra intervención? Ramos. Bueno, boas tardes novamente. Gracias, señora alcaldesa. Por la nosa parte, simplemente aclarar que recentemente tuvemos reunión con un veciño afectado e que estamos de acordo con todas as súas reivindicacións. Incluso este tema foi tratado na mancomunidade e todos estamos de acordo e creemos que as administracións competentes, que en este caso son Xunta de Galicia e a Administración Central, teñense que poñer de acordo para dunha vez solucionar este problema, porque realmente é un problema grave para os veciños e veciñas de Narón. Nada máis pola miña parte. Tania. Gracias, señora alcaldesa. Nos encantaría, la verdad, ponernos de acuerdo con el Gobierno central, pero es verdad que la Xunta está asumiendo costes que no le corresponden. Está pagando ayudas, está gestionando el problema, mientras el Gobierno de Pedro Sánchez, el PSOE, le debe 12 millones de euros por este concepto. 12 millones. Y además, lo que es aún más grave, han llegado a destinar fondos que estaban previstos para la gestión del lobo a otras políticas como el coche eléctrico. Lo que no puede ser es que desde Madrid generen el problema y dejen a Galicia pagar la factura y encima vengan aquí a darnos lecciones. Es difícil tomarse en serio lo que están diciendo cuando el Gobierno al que apoyan, incluido el BNG, le debe 12 millones de euros a Galicia por este problema. Primero, que su partido pague lo que debe y luego hablamos de responsabilidades. Por ese motivo mismo no hemos aceptado la enmienda del PSOE, porque consideramos que no soluciona nada, porque una vez más intentan desviar el problema hacia la Xunta como si la responsabilidad no fuera de quien tiene las competencias y los recursos. Y no, la responsabilidad es de quien toma las decisiones y de quien tiene que financiarlas. En cuanto al BNG, hablabais de números, es eso, la Xunta debe, el PSOE le debe, el Gobierno central debe esa cantidad de dinero y sí es cierto, el jabalí podría estar incluido en esta enmienda, en esta moción, pero cuando el equilibrio se rompe, cuando el depredador no tiene control, las consecuencias las pagan otros, las pagan los ganaderos, las pagan los vecinos y vecinas, por lo que dicen ustedes velar.
las pagan sus animales, que todo aquel que tiene uno sabe que más que eso son una familia. Y yo les pregunto, ¿quién defiende el bienestar de esos animales? ¿Quién defiende a esas familias? Hablan mucho de proteger el lobo, pero nunca les escuché defender al perro que aparece muerto en una finca o al ganadero que pierde su sustento en una noche. Nosotros defendemos una cosa muy clara, la convivencia, pero con gestión y con control, cuando sea necesario, porque sin control no hay equilibrio y sin equilibrio lo que hay es abandono del rural. ¿Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE reclamando a mellora da seguridade vial nas estradas da Deputación ubicadas no Concello de Narón. Esta moción a que se propón instar ao Goberno local de Narón a que a través da Policía Local e o Departamento de Urbanismo elabore un informe detallado que recolla o histórico de accidentes e incidentes viales nas estradas provinciales a seu paso polo rural de Narón, unha medición da intensidade media diaria de vehículos pesados, distinguindo entre o tráfico de destino local e o do tránsito, unha avaliación do estado de conservación do firme as estructuras peonís. Segundo, que os servicios técnicos municipais, en coordinación coa Diputación, definan formalmente as rutas alternativas para o tráfico de gran tonelaxe que non teña orixe ou destino en Narón, priorizando o uso da G64 ou a P9. Este plan servirá de base para que a Diputación proceda á limitación efectiva do paso de pesados de tránsito mediante a sinalización correspondente. Terceiro, como condición indispensable, o Concello de Narón garantirá que calquera restricción vaya acompañada a un sistema de excepcións por destino, sinalización de, excepto carga-descarga ou tráfico local, para non prexudicar a competitividade das empresas sentadas no noso Concello, con especial atención á parroquia de Sanxiao. Cuarto, dar traslado ao contido desta moción e dos informes técnicos resultantes, área de vías e obras da Deputación da Coruña, solicitando a súa colaboración técnica e económica para a execución dunha nova sinalización e novas medidas de limitacións de tonelaxe derivadas dos estados de estudos previos. Visto que estamos falando en maioría, todos votos a favor, BNG, PSG, PSOE, abstencións do Partido Popular Terra Galega na Xunta de Portavoces e propongo pleno este dictamen. Unha intervención, Jorge. Grazas. Bueno, esta moción, aínda que extensa nos seus acordos, pois sí que ten unha explicación bastante sinxela. Estamos falando de vías, neste caso, que atravesan principalmente zoas do noso rural, zoas que son bastantes, neste caso, vías bastante estreitas, que a pesar de que a Deputación ten pensado facer grandes intervencións a fin de mellorar a súa seguridade vial, dotándoas de sendas peonís, o certo é que calquera vía que soporte un tráfico pesado, como soportan as nosas vías estadas de Diputación, precisamente a conta de que estamos precisamente entre dúas vías de alta capacidade de comunicación, como pode ser a P9 máis a X64, pois entendemos que deberemos tomar algún tipo de medida e, aínda que non teñamos nosa competencia por ser esas vías de titularidade da Diputación, pois precisamente o sentido da moción vai nese senso. Vai en que dende o noso departamento, neste caso de Policía Local, ou departamentos asignados, pois elabore un informe a fin de que se rexistre toda a sinalistralidade e as distintas especificacións da vía e así como neste caso como as súas recomendacións de mellora de tráfico e recomendacións a fin de reducir tanto a velocidade como ese tráfico pesado que transcorre e que xa en algunha ocasión pois viron accidentados e colapsados esa vía. Tamén é certo que é unha petición, neste caso, que se nos ten trasladado xa non só desde entidades vecinais, senón desde moitos veciños cando pasamos por ali, neste caso de adoptar este tipo de actuacións, pero tamén se nos lembraba tamén que existían no seu tempo sinais que limitaban esa tonelaxe e que a día de hoxe xa non existen. Básicamente, retornar a esas limitacións que facía mellor a vida, neste caso, da veciñanza, máis segura para as crianzas e para a xente que adoita pasear a carón desa vía, máis así como transporte interurbano, e, polo tanto, é bastante sinxela e agardamos que, dende o pleno, que se vote a favor por unanimidade. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Desde o noso grupo vamos votar a favor desta moción porque entendemos que aborda unha cuestión importante para o noso Concello, a seguridade viaria nas estradas de titular provincial no seu paso por Narón. Estamos falando de
vías moi utilizadas, tanto por veciños como por tráfico de pesado, onde a convivencia entre vehículos pesados e peóns xera riscos evidentes. Por iso, consideramos positivo que se propoñan medidas orientadas a mellorar a seguridade, analizar a situación real e coordinar actuacións con outras administracións. Eu quería recordar que no ano 2021 se presentou unha moción neste pleno por parte deste grupo que foi aprobada para que desde o propio goberno de Narón se fixeran pequenas memorias valoradas para trasladar á Diputación para aquelas estradas que consideraras que eran necesarias reparar e que foran a despois pasaran a propiedade do Concello, pois que se fixeran. Esa mesma moción se aprobou na propia Diputación e ao día de hoxe non coñecemos que o Concello de Narón fixera algunha proposta desa para a Diputación. Polo tanto, nos gustaría que se hai algunha proposta desa que nos comunicara para intentar, bueno, pois apoiar desde as nosas posibilidades. E, en definitiva, trátase de avanzar cara a unha mobilidade máis segura e ordenada, sen prexudicar a actividade económica nin o funcionamento normal do territorio. Nese sentido, queremos que esta moción vai en boa dirección e, polo tanto, vamos votar a favor, como dixen antes. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención? Román. Ben, como xa se aclarou tamén dentro da Xunta de Portavoces, dentro dos viales que temos no noso Concello, hai algúns que son de titularidade municipal, outros que son de titularidade da Diputación e outros que son de titularidade da Xunta de Galicia. Neste caso, a maiores da titularidade da propia vía, que é competencia cada un nas súas reparacións, nos seus mantementos, está tamén quen é competente a nivel de seguridade viaria. E moitas das vías que se presentan aquí non é a Policía Local, neste caso, o responsable desa seguridade viaria e quen toma decisión sobre o tráfico, por exemplo, destas vías, sino que é a Dirección Xeral de Tráfico. O manifestamos na Xunta de Portavoces tiñamos a esperanza que a mellor o texto da moción se modificara un pouco, pero vemos que non. Entón, volvemos a repetir, si manter esta moción vai dirixida a eles, que eles son os que teñen os datos sobre a sinistralidade, teñen os datos sobre a cantidade de vehículos que pasan por esos viales, si é solicitarlles a eles que fan esos informes e que ellos pasen a Diputación, por a súa parte, evidentemente, non teríamos problema ningún. Acerca da avaliación do estado da conservación dos firmes, é casi semanal que se pon en coñecemento do responsable de zona de como están os viales que lles corresponde á Diputación e creo que fai pouco pois tamén nunha reunión que se tivo coa diputada de Obras e do traslado de todos estos de toda a situación dos viales que se encontran os viales da Diputación no Concello de Narón. Polo tanto, volvemos a repetir, si non temos problema ningún, para nada estamos en contra de que se mellore o tránsito dentro do noso Concello, pero, lóxicamente, a quen corresponda, encantados de solicitarlo a quen corresponda. Moitas gracias. Unha intervención máis? Jorge. Bueno, creo que esta moción se entende ben. Creo que esta moción é necesaria e creo que esta moción non vai en contra de ninguén. Creo que é unha moción que precisamente vai nesa labor proactiva que teñen que ter, pois precisamente, a administración máis cercana ao veciño e veciña, como é o Concello, de cara a un ente ou organismo superior. Lóxicamente, quen ten que ter máis interés en que se adoite esta medida, neste caso, é o Concello de Narón, que é o que se está aquí trasladando. Agora, se queremos crear crispación, un debate nisto, eu, de verdade, eu sigo sin entender neste caso ao seu goberno, señor Ferreiro. Non teñen competencia en urbanismo, non teñen competencia en servicios sociais, non teñen competencia en educación, pero vostedes son un goberno incompetente. Que competencia teñen vostedes? Se estamos falando de viais da Deputación, se está falando de que utilizar os nosos servicios porque temos intereses en evacuar un informe moi sinxelo de medición de tráfico. É dicir, hai unha necesidade real, hai unhas vías perigosas.
evacuar ese informe unha petición como esas mocións que se traen aquí a final de ano na que o seu goberno lle insta a Xunta e a Diputación a facer calquer cometido. Pois simplemente esta outra moción máis. Eu, a verdade, eu agardaba, neste caso, que Terra Galega que estuvera, canto menos, ahora mesmo, calada. Calada, por certo, señor Román, e me alegro que haya recuperado neste caso a voz, como estuvo vostede no anterior pleno, cando se lle fixo mención e lle interpelei directamente a conta de un comportamento ético que eu creo que é de moi dubosa, neste caso, ética, que vostede este detrás dun clube que ten un convenio de 10.000 euros, e a día de hoxe ainda non me respostou. Por lo tanto, alégrome que vaya recuperado a voz. Vexo que non somos capaces de defender cada moción, que mezclamos temas uns cos outros. Volvo a repetir, a nosa intención nin moito menos é votar en contra desta moción, nos vamos a abster, pero volvo a repetir, parte deste traballo que se ten que facer non é responsabilidade do Concello, sino é da Dirección Xeral de Tráfico, e deberían ser eles quenes pasen moita desta información que aquí se solicita. E dende logo que o meu tono o mantiven na miña primeira intervención como na segunda, de crispado teño o chicho este solo. Moitas gracias. Algo outra intervención? E que vostede fale de quen fale e que non. En este caso tendo unha voceira que non fala casi, quero dicir, de verdade que isto é, aquí cada un intervén no punto que considera e que considera. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal PSG-PSOE para a fiscalización do gasto hídrico e comparecencia do xerente responsable ante o consumo anómalo do campamento de Freixeiro. Visto o texto da moción na que se propón solicitar a comparecencia do Pleno ou Comisión Informativa do responsable técnico do servicio para explicar o histórico de facturación antes de 2023, os motivos polo que non se activaron alertas témperas e por que se demorou tanto a alta censal do titular real. 2. Elaborar un informe detallado e cuantifica as cantidades totais pagadas polo Concello por este concepto nos últimos 4 anos, período non prescrito administrativamente, antes da regularización de 2023. 3. Instar os servizos xurídicos a iniciar os trámites oportunos para reclamar ao titular da propiedade os importes asumidos indebidamente polo Concello con anterioridade a 2023, evitando que o horario público soporte un custo que legalmente lle corresponde a un privado. Visto que está en favor de maioría, 2 votos a favor, 1 do Partido Popular, 1 do PSOE, 3 abstencións, de Terra Galega, BNG, na Xunta de Portavoces, a súa presidenta propón ao Concello Pleno adoptar o dictamen neses termos. Alguna intervención? Jorge. Sí, bueno, antes de nada, por señor Freiro, por alusións, pois decir que a miña voceira ten unha doencia, neste caso na gorxa, se quere despois pode aclarar o que quera o que quera, pero que pasa? Dixen algo que era, neste caso, gracioso. Era gracioso? Bueno, pois mire, para nós non resulta gracioso. E non lle quepa a menor dúbida, señora Ferreiro, que se neste pleno se acusa ou se di dunha falta de comportamento ético de calquera concelleiro do PSOE, non lle quepa dúbida que tanto o PSOE como ese responsable, como ese concelleiro, iban falar e a dar as explicacións pertinentes. Neste caso, señora Ferreiro, o seu voceiro emudeceu cando se lle dixo todo o que se dixo no pleno pasado. E o que se lle dixo foi moi sinxelo. Hai un convenio nun clube de 10.000 euros. Sí, señora Ferreiro. No. É que de verdade que este punto é unha moción que é moción do Grupo Municipal PSG-PSOE para a fiscalización do gasto. Non é que non interese. Non interesa, claro. Hai en este caso unhas normas que hai que cumplir e en este caso vostede intenta non sei, rifirrafe para sacar non sei que. É dicir, hai unha moción. Sobre o texto da moción, diga o que considere. Logo ten rogos e preguntas aí, se quere pregunte o que considere. Sobre o texto, sobre a moción, por favor. Aí teremos ese debate con claridade, señor Freiro. Mire, este punto, pois mire, falando desa ética e transparencia, pois este punto é o reflexo do goberno de Terra Galega. Esta moción, precisamente, o que tenemos aquí é o chiringuito de Cosma. Ese chiringuito que vostede ten aí montado en Cosma e que a día de hoxe non quere facer
esa auditoría de xestión que posiblemente houvese arroxado á luz o que hoxe demandamos. Vostede neste pleno fala de transparencia, ofrece perfectamente, incluso chegou a dicir en 2 ocasións que ten o seu teléfono a disposición para calquera documentación que se lle poida pedir. Mire, metemos por rexistro a petición de información desta moción. Non a temos. A información é moi sinxela. Sí, señora Ferreiro. A petición é moi sinxela. Pedimos que se nos dé o expediente no que se anulou a alta censal no ano 2023 ao titular da propiedade desa finca no campamento de Freixeiro a fin de que se nos aclare cales foron as circunstancias xurídicas en que se anulou esa alta. E cando despois, señora Ferreiro, pasado o 2023, no ano 2024, se volveu facer a través dunha comprobación limitada a dar de alta. E mire, a nós nos chama poderosamente a atención, señora Ferreiro, que no ano 2023 o Concello de Ferrol interpón unha demanda frente ao noso Concello onde nos reclama os consumos da auga, neste caso por un período bastante extenso. Vale? De 2000, creo recordar, de 2011 ao 2017. Podo estar equivocado en algunha data. O curioso é as datas. E lle vou dicir, en maio do 23 se interpón esa demanda. En maio do 23, milagrosamente, a xerencia de Cosma informa ao noso Concello que é incapaz de cobrar unhas deudas, neste caso de consumo de auga e residuos urbanos, e que pide que en aplicación da nosa normativa se deriva a responsabilidade ao titular catastral desa finca. Que acontece? Lóxicamente, o seu concelleiro, por certo, o señor Román, evacúa, neste caso, ese informe e dá de alta conforme lle obriga a lei. A titular catastral presenta un recurso que é estimado. Ese recurso é en maio de 2023, xusto antes das eleccións municipais, por poñer en contexto. Que pasou despois das eleccións municipais, señora Ferreiro? Que vostede plantexou a este pleno subir case un 40% o recibo da auga. E foi rexeitado. E que aconteceu despois? Pois aconteceu, señora Ferreiro, que ante a súa falta de liquidez e falta de xestión, sí, señora Ferreiro, e a súa falta de competencia, como quedou demostrado no anterior punto, vostede, neste caso, señora Ferreiro, volveu en maio do 2024 a xirar esa alta censal frente a esa propiedade. En abril do 24. A día de hoxe, con alarma, vemos que hai consumos de 200.000 euros anuais. 200.000 euros anuais, señora Ferreiro. Nos pedimos a comparecencia do xerente de Cosma. Claro que pedimos a comparecencia. Nun exercicio de transparencia, como di sempre vostede. E que veña e que nos aclare como é posible que os controis e os protocolos de Cosma non detectaran consumos de 200.000 euros anuais. Como era posible iso? E sobre todo que nos explique, que se detectou, por que non se derivou antes esa responsabilidade? Por que non se nos alertou antes? É que Cosma, a parte privada, ten moi sinxelo. Como sempre pagamos nós, en caso de débedas, pois en todo ese negocio redondo, a parte empresarial. A parte empresarial que, por certo, mañá vamos ter un consello moi interesante, vamos a aproveitar precisamente ese intento de cambio de conselleiros, que parece que é unha fuxida, precisamente cando ahora veñen mal dadas, en que den esas explicacións. E que den esas explicacións, porque nalgún consello se chegou a amenazar xurídicamente aos representantes dos veciños e como membros do Consello en incurrir en responsabilidades penais incluso se non votábamos a favor no Consello de subir o 40% da auga. Bueno, pois eu quero que se nos explique mañá, señora Ferreiro, e me gustaría que vostede me apoyase, que se nos explique mañá que pasou con esos consumos, porque me consta que esa titularidade é dese organismo incluso desde os anos 70. Canta auga se deixou de cobrar aí, señora Ferreiro? Ahora, chegamos a entender no Partido Socialista porque esa moción de auditoría de xestión dende a Constitución de Cosma non se está facendo. Ahora o entendemos. ¿Alguna outra intervención, Olaya? Sí, a ver, estando de acordo co que acaba de decir o señor Ulla, porque, bueno, é algo que xa explicamos nos primeiros puntos a respecto de que había unha débeda que se nos decía que era obrigatorio subir a tasa a todos os veciños e veciñas, 5 euros ao mes, 15 euros máis no recibo, e resulta que esa débeda que pasaba do 1.000.000 de euros quedou en 400.000 máxicamente porque a parte privada de Cosma viu que a débeda era menor e nos iban a cobrar unha barbaridade e hipotecarnos a todos e todas
para pagar diñeiro que logo de repente desapareceu, sí que é verdade que nesta moción o que se está pedindo é instar a servizos xurídicos sobre unha débeda que se falou despois que xa está solicitada ou elaborar un informe detallado dos custes que nos xa consultamos e xa vimos. Entonces, estando de acordo coa intervención, é verdade que na moción e lendo tal non aparece iso, entón no noso caso ímonos abster. Algo outra intervención, Germán? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a verdade que xa casi falou todo sobre esta cuestión, sobre esta moción que presenta o Partido Socialista, e a verdade é que nós vamos votar a favor desta moción, porque sí que nos gustaría que se clarifiquen as cousas, que sepa o que pasou. O que está pasando agora o vemos, e estamos vendo que se está hai uns gastos aí moi desproporcionados, pero sí que nos gustaría saber que pasou antes do ano 2023. Como lle expliquei ou como lle dixo outro día na Xunta de Voceiros, lóxicamente, isto creo que se descubreu porque non se deixou subir as tarifas. Pero se non é por eso, xa nos pode contar o que pasou anteriormente, todos eses anos atrás. E por que non se controlou de outra forma ese consumo. E, lóxicamente, non poden os veciños de Narón ser os que paguen todos eses costes que houve durante eses anos atrasados. É verdad que desde o ano 23 quixeron remediar porque non tiñan outra posibilidad e porque aparecían débedas de cando se fixo a primeira intención de subir as tarifas, e é certo que durante ese ano houve un rebaixe importante das débedas, porque, lóxicamente, os traballadores e a propia dirección de Cosma se puxeron a traballar, a investigar e buscar onde estaban esas débedas que a xente non pagaba. E, lóxico, ao final se descubriu outras, se descubrirían outras máis que ao mellor non temos coñecemento porque non son desta magnitude, pero que si é certo que o control de Cosma foi moi deficiente durante todos estes anos. E a verdade é que, como dixen antes, no punto que correspondía ao tema de Cosma, dá a sensación que hai un escape de xente que está na privada para escapar deste concello. E iso realmente nos preocupa. Entón nos gustaría, e volvo a recalcar, que nos presentaran e xustificaran cales son eses motivos. E, por outra parte, que vostede, que é presidenta deste concello, que nos xustifique e que nos presente a documentación de que pasou antes do ano 2023. Por a nosa parte, votaremos a favor, nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Román. Moi ben, vamos a intentar aclarar a dúbida de que pasou antes do 2023. Con relación ás vivendas de amenadás, se emitiron os recibos correspondentes desde incluso antes da constitución de Cosma, polo que o tratamento destos abonados ha sido igual que o resto dos veciños de Narón. Os recibos emitidos estos abonados se correspondían aos recibos sin contador e se facturaban en este sentido, coa imposición de consumo correspondentes a clientes sin contador, polo que o tratamento destos abonados ha sido igual aos restos veciños de Narón nesta situación, sin contador. Estos recibos, ao estar impagados, se remitiron á Diputación Provincial para o seu cobro por vía executiva, dado que este procedimento está delegado na Diputación Provincial, polo que o tratamento destos abonados ha sido igual que o resto dos veciños de Narón. As instalacións do campamento non estaban adaptadas para instalacións dos correspondentes contadores, sendo responsabilidade dos abonados a adecuación das instalacións para a instalación do correspondente contador. A non existir contador, nin a instalación individual adecuada para a súa instalación, se aplicou o establecemento na ordenanza e posición de consumo sin contador. Cosma ha traballado desde o inicio da concesión para a súa reducción de número de abonados sin contador, polo que se pode acusar a empresa non se pode acusar a empresa mixta de inacción ou falta de xestión, xa que nestos anos se pasou de un 35% de contadores instalados a un 99,15% de contadores instalados. No 2023 se detón un incremento de consumo na zona do campamento de Amenadas, gracias a que Cosma ten sectorizada a red de abastecemento e contadores nos diferentes sectores da red. Tras inspeccionar os correspondentes sectores da red de abastecemento, se determinou
que o exceso de consumo proviña do campamento de Amenadás, polo que se procedeu á instalación dun contador xeneral previo ao campamento. En este caso, se procedeu igual que o resto dos veciños de Narón. Dado que se detecta un incremento de consumo en un sector e se localiza a fonte deste incremento en unha vivenda sin contador, se procede á instalación dun equipo de medida na acometida e se procede á facturación con este novo equipo. Tras a instalación deste contador xeneral, se procede a notificar ao propietario do terreo da súa instalación ou posterior facturación a través deste. Resumindo, COSMA ha aplicado a ordenanza e reglamento en vigor, igual que o resto dos veciños de Narón. Ha podido detectar un forte incremento de consumo ao campamento gracias á sectorización da red, o que permite, en varios casos, igual que este, poder detectar importes averías interiores e tomar medidas oportunas, medidas tomadas de acordo coa ordenanza e reglamentos vixentes. Desde o primeiro momento se ha emitido os correspondentes recibos. A todo isto é aclarar que o cambio de titularidade, dado os expedientes de limitación según a ordenanza, se ten que poñer como titular o propietario, non os inquilinos neste caso da propiedade, que por eso se pon a Cáritas nesta situación, e aclarar que calquera débeda que se eleva a vía executiva é responsabilidade da Diputación, que por eso se está delegado, esa derivación de responsabilidades que neste caso a Diputación non leva a cabo. Con isto espero que quede suficientemente aclarado. Moitas gracias. Alguna intervención? Sí. Bueno, antes de nada, neste caso, pues quero referirme neste caso ao BNG, a fin de que reconsidere a súa posición, porque igual non está ben aclarado o acordo número punto 2, pero que se pide que se informe, o que se pide que se elabore un informe detallado que se cuantifique as cantidades totais pagadas neste caso polo Concello, por este concepto nos últimos 4 anos, período non prescrito administrativamente antes da regulación do 2023. No ano 2023, a noso que nos gustaría saber era exactamente canto foi o período que se regularizou. É dicir, ir máis alá dos 4 anos anteriores a esa regularización que se fixo no ano 2023, porque non sabemos o período que se regularizou no ano 2023. É dicir, esta moción, aínda que parece que está, digamos, incompleta, é feita coa información que temos, que se pediu e que non se nos deu. Por eso que reclamamos máis transparencia e que non se nos informe nese sentido. Bueno, señor Romero, o que me faltaba xa por hoy, que a culpa é da Diputación. Bueno, eu de verdad, mire, a sorte é que coincido co BNG e a verdade é que xa vostede non me merece credibilidade ninguna. Entón, xa non lle vou entrar moito máis ao trapo nese sentido. Pero bueno, na súa contestación, o que sí que me queda máis claro todavía é a fonda preocupación que ten o Partido Socialista na súa exposición. Porque, mire, me fala de que houve un incremento de consumo anómalo no ano de 2023 e que os protocolos de COSMA funcionaron porque o detectou. Sin embargo, me dixo na mesma exposición que, neste caso, son recibos en contador e que ali que non se cobraba os recibos. Non, pois aclaremos. A quen se lle cobraba esos recibos? Por vía ejecutiva. A quen? En vía executiva, a quen se lle cobraba? Cantos recibos se cobraron ali? Me gustaría que na súa intervención non lo dixera. Canto se cobrou ali? Desde cando se cobrou? Lóxicamente é moi difícil que teñan contadores cando hai licencias que non teñen, as vivendas que non teñen licencia de primeira ocupación. Sería moi difícil. Sería ata máxico que o fixeran. Pero mire, é que incluso despois diso, no ano 2023, señor Romero, se están dando consumos mensuais de 50.000 euros. É dicir, se lle compro ese discurso, que se lle digo que non lle compro, pode ser que houbera un comportamento anómalo no ano 2023. Pero que pasou no 24? Que pasou no 25? Que está a pasar no 26? Señor Romero, non nos queira tratar de tontos, Pode ser que vostede se agache para ocultar que está como representante dun clube. Pero a nós non nos engaña, señor Romero. Non nos engaña. E teña unha cousa moi clara, e xa yo digo agora, señora Ferreiro, e xa yo digo, yo digo moi claro, eu podo criticar calquera cousa de vostede. De verdad, porque eu veño aquí, e aquí a veciñanza me puxo na oposición. E eu veño aquí a criticar. Mellor ou peor. E critico a señora Ferreiro cando perde unha subvención de 2 millóns de euros. E son o primeiro en criticalo. Claro que sí, critico. Pero, desde logo, isto, señora Ferreiro, eu creo que trascende, vai moito máis alá,
Primeiro, o comportamento do seu voceiro. E segundo, este problema. É verdade, e yo digo moi sinceramente, espero que se nos den as explicacións oportunas, porque isto nos cheira moi mal. E nos cheira moi mal, de verdade, señora Ferreiro, E se digo unha cousa, non me invite a ir á calle Coruña, como fai e que ten por norma. Non me invite. Algún outra intervención? Olaya. Ben, creemos que o que está pasando en Cosma nos últimos anos é grave, repito, o que fixen ao principio do pleno, ir cara a privatización que quere por activa Terra Galega e por pasiva o Partido Popular vai empeorar esta situación. Sí que é certo que o punto 3 non entendo como acabas de explicar, ainda estábamos falando o 2, porque eu entendo, por exemplo, entendemos que no punto 3, cando falades de que o Concello asumiu importes, o Concello nunca asume a débeda dunha parte privada. Eu, nin os veciños nin veciñas. Eu explicaba outro día na Xunta de Portavoces, é verdade que na Xunta de Portavoces non está esta explicación, igual lo entendemos a posteriori e podemos apoiar outra moción a futuro, pero xa o deixaba claro, se o meu veciño ten unha débeda da auga, non se me vai cobrar a min esa débeda, porque é unha débeda privada. Entón, tal e como aparece nesta moción non o entendemos así, por iso é o noso motivo da abstención. E aínda así, bueno, sí que quero agradecer que o Partido Socialista sí está en contra da privatización da auga a partir de xuño de 2027, que ve aí podamos estar unidos e unidas para de cara ao futuro poder gobernar isto con tranquilidade. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que están intentando restarlle importancia a isto e por o que estamos falando dun erro puntual nin dunha cuestión menor. Estamos falando de anos de gasto público sin control. E agora pretenden despachalo como se fora algo anecdótico. Non é. Isto é unha anomalía grave. O problema non é só o que pasou en todo este tempo, permitiu que pasara, porque aquí hai preguntas que sen resposta. Quen decideu que o Concello pagase eses consumos? Quen o sabía? Quen mirou para outro lado? E, sobre todo, por que non se actuou antes? Porque isto non apareceu de repente no ano 2023. Isto viña de atrás. Entón, me gustaría que alguén contestara estas preguntas. E se non se detectou antes é un tema grave. É grave porque non se detectou porque non se facía un seguimento correcto de todas as anomalías que ocurrían na rede de servicios da auga e do saneamento. Por iso que necesitábamos que se dera unha explicación máis clara, non unha explicación moi superficial, porque estamos falando de cartos públicos, de cartos dos veciños e das veciñas de Narón. Aquí o mínimo exixible é asumir responsabilidades, dar explicacións claras e garantir que isto non volva a ocurrir. Todo o demais, intentar tapar é o problema. Isto, señorías, non é aceptable. Por lo tanto, espero que dunha vez por todas, como se suele dicir, se poñan as pilas e actúen en consecuencia, porque os servicios públicos non se poden xestionar desta forma. Nada máis e moitas gracias. Román. Ben, como o descoñecemento é tan grande, dentro da nosa ordenanza temos unha taxa que regula todas aquelas vivendas que non teñen contedor. Entón, se lle cobra esa taxa, ese recibo. Neste caso, estas vivendas no seu tempo non teñen contador, polo tanto, se lles pasou ese recibo. No momento que se detectou polos controles que fai Cosma, non só nesa zona, sino en calquer zona que fai controles precisamente para detectar calquer tipo desto, se fixeron varias reunións coa propiedade, que neste caso Cáritas, para informarlles de que con unha reforma ou con unha avería dos sitios onde estaban facendo onde estaba habendo a fuga, pois seguramente isto se resolvería. O cal, pois, hasta o día de hoxe, creo que pediron hai pouco unha licencia de obras para, si por fin, levar a cabo ese arranxo. E o Concello, dende logo, non pagou ningún recibo, nin pagou absolutamente nada, senón que, lóxicamente, unha empresa ten dentro dos seus orzamentos pérdidas presupostadas de impagos e precisamente ese
esa parte que teñen que asumir lóxicamente como empresa de impagados, pois é de onde se quita esos cartos. Non, dende logo, nin mezclando cousas que o Concello teña que asumir ese pago nin de antes nin de agora. Moitas gracias. Sí, bueno, aclarando neste caso co BNG e atendendo a pois o que acaba de trasladar e buscando o maior consenso posible no apoio desta moción, dende o Partido Socialista o punto 3 da nosa moción ímolo retirar a fin de que non se teña proposto na nosa moción mantendo só os únicos 2 puntos. Neste caso, bueno, pois decirle ao seu voceiro, señora Ferreiro, pois que da súa experiencia non queremos ter ningún tipo de aprendizaxe. E decirlle neste caso que, bueno, que me parece moi ben, que coñeza a ordenanza, me parece moi ben, pero tamén que teña en conta e que non sea trilero, señor Romero, porque esa auga, esos gastos de depuración, ao final, cando Cosma non chega, neste caso, a recaudar, tengo que recaudar, precisamente por o problema que temos co gastos de depuración do 70-30 con Ferrol, pois temos que pagalo nós. E pagámoslo vía, neste caso, Concello de Narón. É así. Entón, bueno, pode dicir o que queira decir, pero é así. Solo por aclarar, que é o punto que retira? O punto número 3. Vale. A ver, eu podo entender que non estamos en este caso de acordo na futura xestión, en este caso sexa concesión, sexa tal, non estamos de acordo. Eso é algo, vale. Que terá que ver eso co de hoxe aquí? É dicir, é que non chego a entender. Falar en este caso de huida das empresas, home, sería huida no momento que pois non fosen do mesmo grupo, pero realmente son, en este caso, dúas empresas do grupo FCC Aqualia que entran dúas do mesmo grupo, que non son eu quen ten que, en este caso, aclarar por que se fai isto. É dicir, está a súa disposición en todos os consellos de administración preguntar por que isto pasa, que será aclarado mañá pola parte privada, como decía, que lle corresponde en este caso, ten por estatutos poder facer eses cambios. Non ten nada que ver, é dicir, aquí mezclan e tratan de que a xente non entenda e que se quede con... É dicir, no 2017, o primeiro pleito con Ferrol no 2017, que terá que ver o 2023? É dicir, por que utilizan datos que non son correctos para malmeter e para enliar todo? É dicir, con Ferrol o primeiro pleito é do ano 2017, 2011 o primeiro, períodos, é dicir, non ten nada que ver con isto. Entón, punto número 1. Despois, non hai moito, en un pleno, e na mesma mesa do despacho, se falou de condonar a deuda de Cáritas, é dicir, e se presentou unha moción do Partido Socialista que logo se retirou, pero estivo presentada no pleno, e en este caso polo voceiro do Partido Popular, que hai que buscar unha solución para ese tema con Cáritas. Entón, eso anteriormente, agora outra cousa totalmente diferente. Non se fixo absolutamente nada diferente con estes veciños que co resto dos veciños de Narón, como explicaba en este caso, punto por punto, o voceiro do Partido de Terra Galega. É dicir, se fixo exactamente o mesmo. É dicir, no momento que se detecta non hai contadores, como en outras partes de Narón, e de feito, en este caso, como ese ben dato que en decía, pasamos do 35, de 13,35 a 99,15, que evidentemente se fixo un esforzo por telo, porque son situacións anómalas que se fan en distintos sitios cunha problemática existente. En este caso non tiña contador. No momento que se detecta un consumo anómalo que no 2023, que anteriores eran consumos normais e que se pagaba se reclamaba por vía executiva, que está delegado, na Diputación, como ben decía en este caso o senor voceiro de Terra Galega, o mismo procedemento que outros. Non tiña contador, se detecta ese consumo elevado, se instala ese contador por esa sectorización, se pode ver de onde ven ese consumo elevado, se comunica, en este caso a Cáritas, propietario, e en varias ocasións no propio terreo, ali se lles di, mire, isto que teñen son estas fugas, que se acometen cunha obra de en torno a, non quero dicir unha cantidade, pero creo que decía outro día o responsable de Cosma sobre 6.000 euros, ou ni siquiera, se acababa con este problema. Non se fai por parte de Cáritas. Todo eso está
en este caso, pendiente de cobro. E nós non vamos a decir iso non se cobre. Evidentemente, hai un consumo, estaban avisados dun consumo excesivo, se puxo en coñecemento e se actuou como no resto dos veciños. E evidentemente queremos cobrar esa cantidade, porque esa cantidade xenera uns gastos, porque nós pagamos, entre outras cousas, a auga a Ferrol. Entón, iso é así. E que se actuou exactamente igual que con calquer outro veciño e non hai nada. Evidentemente, por situacións familiares desas persoas que viven aí, de faltas de recursos, o que sexa, se foi a vía de apremio. E, evidentemente, se non se cobra eso, como o resto dos veciños, que hai algúns máis impagos en Narón, por desgracia, entran dentro das pérdidas globales do servicio e que non require compensación por parte do Concello. Pero nin estas, nin o veciño da Rúa Garda do cuarto, que tampouco paga, é o mesmo. Entón, a min o que me fastidia de todo isto é que sin preguntar, sin decir, sin tal, se fan unhas afirmacións contundentes de que nós non queremos cobrar a un determinado colectivo. Non é verdade, non é verdade, máis alá de toda a realidade e que está documentado en un expediente administrativo que, evidentemente, con toda a transparencia do mundo e que nós vamos a absternos en este punto porque hai cousas nas que non compartimos, evidentemente se vai a dar esa transparencia total e absoluta, porque non temos absolutamente nada que esconder, nada, absolutamente nada. E clarificar esas datas que vostedes lles gusta decir, es que agora porque non tiñan recursos e porque non tal, non subiron a tasa tal e agora queren cobrar isto. Non, queremos cobrar o que consumiron e advertimos en varias ocasións a Cáritas dese consumo excesivo. E outro día na Xunta de Portavoces decía, e que queren que fagamos? Que cortemos agua? Non podemos. Que son familias que viven ali. É dicir, temos que reclamar que paguen, pero se non pagan irá a vía executiva ou irá a vía que considere, pero non podemos cortar auga e podemos advertillos de que teñen un consumo excesivo, pero non podemos facer nada máis, porque é unha propiedade privada e eles deciden o que consumen e deciden se amañan ou non amañan esas tuberías para que non teñan esas pérdidas. Entón, de verdade, a información que queiran pídana e ya trasladamos. E sei que non lles vale a nosa, é dicir, en este caso os responsables políticos, pero non se preocupen, que en este caso esa comparecencia do responsable de Cosma estará ali e poña todo o que consideren o expediente que queiran ver e que tal, con total transparencia, absolutamente. E solo por unha cousa, non hai un trato diferente a estes veciños que calquer outro veciño do Concello de Narón. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, actividades de control do pleno, mocións urxentes, non consta ningunha presentada. Pasamos ao seguinte, que é número 19, actividades de control do pleno, dación de conta, resolucións e órganos de goberno. Dase de conta en específico, de todas as resolucións que veñen acompañadas xunto a esta convocatoria deste pleno e en concreto desas tres que se lles fixo mención especial para que tivesen e que constase en ata esa dación de conta específica. Pasamos ao seguinte, que é actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren formular algún rogo, algunha pregunta, e logo hai unha solicitude para falar, en este caso no pleno, sí. Rematar, cando os rogos e preguntas, sí. Si van preguntando, e agradecería se nos dixeran se un rogo ou unha pregunta. Sí. Unha pregunta e dos rogos. A primeira, xa por alusión, señora Ferreiro, precisamente falando deste tema. Mire, COPE, noticia. La primera demanda se formalizó el 22 de mayo de 2023, hacia el final de la legislatura anterior. Si hay algún tipo, en este caso, de exigencia de rectificación, habrá que pedirlo a COPE. Mire, o de excusarte non pedirto está moi claro. Eu non dixen nada nese sentido. E, además, creo que neste caso, a pregunta é se, neste caso rogo se vai rectificar no que acaba de decir. Mire, na anterior pleno, o Partido Socialista trouxe unha moción. En esa moción pode lela as veces que queira. E, además, invito a que lea aquí. E que nos quedemos 5 minutos máis e que leamos. E que me diga onde aparece condonación. A verdade que invito a que lea. Lea con calma. Oxe, cando chega a casa, despois do pleno, lea. Non poñemos condonación. Non, señora Freiro, compensación.
Que pasa? Que cando chegamos ao pleno e vemos que hai consumos de 200.000 euros anuais, por moito que poida valer esa finca, señora Ferreiro, por moito que poida valer, non creo que valga precisamente o que se está reclamando a ese titular catastral. Por certo, en ningún momento o Partido Socialista está nombrando quen é o titular. Parece que o señor Romero ten moito interés en nombrarlo. Despois, respecto a outro robo, señora Ferreiro, mire, as obras que están neste caso no local social da Gandra están causando bastantes, neste caso, molestias e hai un robo moi sinxelo pola súa demora. Vais, neste caso, tamén facer algún tipo de actuación no Ambigu? No de Gandra? Despois, mire, aquí trouxemos, esta é unha pregunta. Aquí houve unha moción que se trouxo, neste caso creo que foi o BNG, a instancia dos veciños afectados polas ruas telleiras, e aquí houve certos compromisos que se acadaron. Houve compromisos neste caso que asumiu neste caso o señor Castrillón de cara á Xunta, e parece ser que van en novo camiño, pero houve tamén compromisos neste caso co Concello. Parece ser que esos compromisos non se están cumplindo. A pregunta, señora Ferreiro, é: van cumplir esos compromisos con esos veciños, señora Ferreiro? Solo apuntar. Sí. Ben, bueno, rematamos. Vai ser máis curto o pleno do que parece. Ben, eu tiña, por exemplo, unha pregunta respecto da parroquia de Castro, que separaran unhas obras que se iban a facer ao redor da cementeira. Por certo, parabéns a eses veciños e veciñas que lles ten que indemnizar o Concello pola cementeira, pero a que respecto nos preguntamos por unha pista que estaba pechada hai tempo, se nos dixo que se iba a reabrir, creo que en comisión, e aínda non está. Entonces, saber cando se van a reabrir esas pistas desas obras que está a facer a cementeira, porque hai accesos pechados para os veciños e veciñas. Logo, por outra banda, no Parque de Freixeiro se nos está reclamando, sei que non só a oposición, tamén o goberno, que haxa máis papeleiras para as persoas que van cos seus, cos cans, e que non teñen onde depositar os restos, e que o que reclamamos é que se faga un estudo e que se poñan máis papeleiras e se ten pensado facer iso. Por outra parte, no pleno de decembro de 2025, preguntamos por que non era dunha soa dirección a Rúa do Mirón, onde está o colexio, xa que así o solicitaran veciñas e veciños. Teño aquí a pregunta ao completo, pero, dixo neste caso a alcaldesa que iba a mirar e consultar se podía facer ou non, pois como xa foi en decembro, pois se ten máis información e se vai atender a esta demanda da veciñanza. Logo, a beirarrúa da Rúa Colmeote, que vai ao Cole da Gándara, está destrozada, cando se vai solucionar. E, por outra banda, pois a respecto da Rúa Telleiras, é certo que o Instituto Galego de Vivenda Solo foi ali a mirar unha serie de cousas e sí que vi unhas partes técnicas que difiren un pouco do que di o Concello a respecto, por exemplo, dunha arqueta que vai a auga un pozo que hai así na vía do tren. Entonces, o que se di dende a comunidade e tamén aos técnicos do Instituto Galego de Vivenda Solo é que está facendo traballar, porque a auga volve a baixar, e que lles fai traballar dobremente a bomba desa comunidade, co que hai máis averías e, o problema da auga que teñen é evidente, non? Entonces, cando se vai solucionar, e ademais, a respecto dos problemas de convivencia que tamén hai nese edificio cunha vivenda en concreto e que ten atemorizadas a familias e ameazadas e unha serie de cousas, se este tema xa se tratou nas xuntanzas que hai de seguridade e como se traballa, entendo que hai informacións que non se poden dar no pleno, pero se a Policía Nacional e tal, que se debería de traballar un poquinho máis para que as familias se sintan seguras. Nada máis, grazas. Tengo 4 ruegos y 3 preguntas. Un ruego: se trata de una vivienda céntrica en la cual se encuentra ya hace mucho tiempo sin ventanas y dentro de ellas
anidan palomas y todo tipo de aves. Y eso es lo que se ve desde la calle. Los vecinos se encuentran abandonados a su suerte. Llueve en el piso inferior por el agua que entra por dichos huecos y hay que tener en cuenta que en el resto de los pisos están viviendo familias. El ruego es por higiene, insalubridad, imagen muy mala de nuestro concello, entre otras cosas. Si tiene algún mecanismo para llegar a una solución, por favor, póngalo en marcha. Otro ruego. Revisar aleros y tejados de los balcones. Algunos están en mal estado, con el hierro oxidado y al aire y con riesgo de desprendimiento. Y están, los que hemos visto, están simplemente alrededor del concello, están bien cerca. Otro ruego. Poda de árboles. Hay muchos que están tomando una altura demasiado peligrosa con un posible riesgo de desprendimiento. Un ejemplo lo tenemos en la Estrada de Castela, desde la rotonda, donde empieza el concello, hasta el número 8 de la Estrada de Castela. Y es un lugar muy transitado. Y otro, por ejemplo, un Pintor Segura Torrella, que invade fincas particulares. Una pregunta. En Rúa San Carlos, desde el puente peatonal de Santa Cecilia en adelante, ¿cuándo se va a arreglar esa carretera? Si en algún momento se hizo un proyecto, está caducado. Hay muchos baches y muy grandes, haciendo muy difícil para los peatones transitar por ella, sobre todo en invierno. Y un ruego que tiene que ver con la misma calle. Hay unas vallas separando hacia el tren en mal estado. Si no es competencia del concello, por favor avisar a quien tenga las competencias de esas vallas porque están rotas, con el peligro que hay para caerse abajo. Una pregunta. ¿Cuál es el motivo por el cual lleva apuntalado tanto tiempo el balcón situado en Finca do Pico, que en su día fue golpeado por un camión de Urbaser? ¿Hay algún problema con el seguro del camión para acometer la obra? Otra pregunta. ¿Qué pasa con el recibo de la luz correspondiente al suministro eléctrico de la piscina del Couto? ¿A quién corresponde el pago desde el 10 del 10 del 25 al 17 de enero del 26? 3 meses de luz. ¿Perdón? Del 10 del 25 al 17 del 1 del 26. 3 meses de luz con un importe de 1.465 euros que la empresa de construcción reclama al concello y sin funcionar todavía la piscina. Ahí ya pueden echar un cálculo de lo que se va a gastar en luz. Da un poco de vértigo ver después el recibo, a dónde llegará. Y nada más. Sí, é unha pregunta. Tras a inauguración do campo municipal de tiro con arco situado no río de Pozo, na que se realizou unha inversión superior aos 400.000 euros de fondos públicos, puídose comprobar que 9 meses despois da súa posta en funcionamento, entendo tamén que a revisión dos técnicos, resulta que dicha instalación continúa sin dispoñer de conexión eléctrica operativa. Asimismo, resulta chamativo que o Club de Tiro con Arco de Narón non este utilizando este espacio para os seus entrenamentos, a pesar de tratarse, en principio, dunha instalación destinada a este tipo de actividade. As preguntas son: cal é o motivo polo que a instalación sigue sin contar con suministro eléctrico 9 meses despois da súa inauguración? 2. Que xestiones se realizaron hasta a fecha para resolver esta situación e en que plazo se prevé a súa solución definitiva? 3. Cal foi o coste total final da actuación, incluindo posibles modificacións ou sobrecostes? 4. Por que motivo o Club de Tiro con Arco de Narón non está utilizando actualmente a instalación para os entrenamentos? Mantivos algunha reunión ou comunicación co club para garantir o uso efectivo da instalación? Nada máis, gracias.
Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todas y a todos. Un ruego y dos preguntas enlazadas en el mismo tema. Ahora que ha finalizado la temporada de lluvias y se aproxima lo que es la temporada estival, se ruega realizar una revisión y reparación de los parques infantiles. Este ruego se fundamenta en la necesidad de garantizar lo que es la seguridad y el adecuado estado de las zonas de juego para los niños, ya que en la situación actual de varios parques, por ejemplo, el de Rúa Garben o Alto y Parque da Gándara, presentan deficiencias, por lo que se ruega se lleve a cabo una revisión exhaustiva y las reparaciones necesarias con el objetivo de garantizar su seguridad y funcionalidad para los vecinos. Y ahora, referente a este tema, tengo dos preguntas. Lindando con el Manuel Pérez Sequeiro, se encuentra un terreno privado. Recientemente en este espacio han aparecido unas zanjas abiertas sin ningún tipo de control, lo que ha provocado la acumulación de aguas estancadas, y esta situación ha convertido el terreno en un foco de suciedad, malos olores y proliferación de mosquitos, resultando claramente insalubre. Una de las preguntas es, ¿quién ha autorizado estas obras? Ya que, aunque se trate de un terreno privado, no se puede realizar cualquier obra sin el permiso correspondiente. Hay que recalcar, es importante decir, que por mucho que sea propietario de un terreno, no se pueden llevar a cabo obras sin comunicarlo ni solicitar la autorización al ayuntamiento. Y otra pregunta es, ¿quién está supervisando dichas obras? Ya que la situación actual demuestra pues lo que es una clara falta de control y vigilancia. Nada más. Muchas gracias. Grazas, señora alcaldesa. Temos varios rogos. O primeiro é sobre a señalización duplicada na zona rural. O que está pasando coa nova señalización na zona rural é un exemplo claro da mala planificación. Instálanse sinais novas, pero non se retiran as antigas, xerando duplicidades e confusión entre os veciños. E isto non é un detalle menor, estamos falando de seguridade viaria. Non se pode actuar a medias. Por iso, rogamos que se corrixe esta situación de inmediato, retirando a señalización antiga e deixando unha señalización clara, coherente e segura. Outro rogo, sobre problemas de tráfico en Santa Icía, na rúa Cristóbal Colón. O que ocorre na rúa Cristóbal Colón de Santa Icía é unha situación que non se pode seguir tolerando. Autobuses acceden a unha vía pola que non poden circular e acaban tendo que dar marcha atrás, xerando riscos e caos. E o máis grave son que os propios veciños son os que teñen que avisar aos condutores. Na rúa Cristóbal Colón. Vexo que non anotou a esa. Isto é responsabilidade do Concello, non dos veciños. Rogamos que se actúe xa instalando señalización clara para que impida o acceso de vehículos que non poden transitar por esa rúa. Outro rogo sobre o silencio o minuto de silencio do 11 de marzo. Como vostede ben sabe, o pasado 11 de marzo, Día Europeo das Vítimas do Terrorismo, non se utilizou a megafonía interna do Concello para convocar un minuto de silencio. E isto non é un detalle menor. Pois non o escoitamos, debeu de quedarse entre solos sin comunicación. Bueno, o rogo vai encamiñado no que en futuras ocasións se utilicen todos os medios dispoñibles para garantir a participación e o respeto debido a todos os minutos de silencio. Bueno, pois estábamos mal do oído entonces ese día, pero a realidade é que non o escoitamos. Outro rogo sobre as obras que se realizan, que se están executando no local social da Granda. Desde o noso grupo queremos trasladar a nosa profunda preocupación pola evidente falta de control e supervisión por parte da dirección de obra, así como pola deficiente planificación na execución dos traballos. O que está a acontecer nesta actuación non é un feito menor. Estánse detectando defectos que, de non seren corrixidos, de inmediato comprometerán a calidade final da obra e suporán nun futuro un maior coste para as arcas públicas. Ao mesmo tempo, resulta incomprensible o desorden na execución, con actuacións que non siguen nin unha lógica nin unha orden establecida no propio proxecto. Consideramos que esta situación é consecuencia dunha clara falta de dirección e control político sobre unha obra pública que debería ser exemplar.
Por todo isto, formulamos os seguintes rogos. Que se adopten de maneira inmediata as medidas necesarias para garantir un control riguroso e efectivo da obra por parte da dirección facultativa. Que se exixa o cumprimento estrito da planificación e da orden de execución recollida no proxecto técnico e que se depuren responsabilidades no caso de confirmarse as deficiencias detectadas. Agardamos que o Goberno municipal actúe con dilixencia para evitar que esta situación derive nun novo exemplo de mala xestión dos recursos públicos. Moitas gracias. Teño unha pregunta que me chega rumores de certos veciños, por iso queríamos saber se a señora alcaldesa nos pode contestar. Que hai dun convenio con Mafre para actuar nos núcleos rurais sobre radares? De poñer radares. É unha pregunta. Bueno, sabrá o de Seguridade Cidadana, sabrá. Sí, radares de tráfico. Radares de control de velocidade e control dos veciños. Por a miña parte, nada máis, moitas grazas, señora. Só unha cousa, cando falei da Rúa do Mirón dixen que era o do cole e, bueno, xa sei que o sabe, pero me refiro a que vai ao xeriante. Equivoquei máis. Por empezar, ao final, non teño ningún tipo de coñecemento de que Mafre e ningún tipo de, si vostede, como a veces ten algunha información que nós non temos, e ten algunha máis, bueno, estou respondendo e logo non me diga que non o fixe. Digo, estaba respondendo, ainda que estaba, sí, ainda que estaba falando, digo, non teño constancia de ningún tipo de convenio con Mafre. A veces vostede ten máis información que nós, e ten algo máis e quere achegárnoslo, pero a día de hoxe non teño ningún tipo de coñecemento. Con respecto ao local social da Gándara, e vales preguntas, é dicir, aquí hubo un problema co suministro, en este caso das ventanas. Creo que xa se falou na comisión, se explicou, claro. Agora mesmo se están reiniciando as obras e evidentemente queremos que queden como teñen que quedar. E se ten algunha cousa mal, que se corrixa, porque precisamente senón non vamos a abonar a factura, porque por algo temos, en este caso, unha dirección de obra, en este caso, para que vele, porque as obras se executen según o proxecto. Con respecto, estos son estas cousas de malestar que a mí me parece que me sentan mal, é dicir, podía preguntar se puxo a megafonía ou non, era tan sencillo. Puxedes a megafonía 11 de marzo e dixemos, sí, non se escoitou en todos os sitios. Igual non estaba en ese momento ali, claro, non sei cantas veces se puxo, pero claro, igual en ese momento non estaban ali. Sí, sí que se puxo, e evidentemente se trata tanto ese minuto de silencio como os outros, de verdade, en este caso por este equipo de goberno, con toda a mesma trato de uns que outros, e evidentemente se facemos un minuto de silencio é para que o secunden, en este caso, a maior parte dos traballadores deste concello, persoas que queiran vir de fora. O resto eran rogos. Nuria, lluvia, revisión de parques infantiles. Ainda que era un rogo, dígoche. Nós temos, en este caso, unha empresa contratada para que revise os parques infantiles. Se tedes coñecemento que pode ser que un momento dado un xogo rompa, evidentemente teñen que amañalo. Se tedes coñecemento de algún en concreto, avisar. De todas maneiras, vou a pedir que se revisen ese da Rúa Garda e o Alto, por si non temos ese coñecemento e pasou estes días, pero lóxicamente eles fan unha revisión de todos os parques e por algo lles pagamos, queremos que estén en boas condicións. Con respecto ás augas estancadas e a obra esta nas inmediacións do Manuela Pérez Sequeiro. No momento que vimos que se estaba facendo, en este caso, pois ese, como consideran aquí, rego, e así o que nos dixeron, o que se fixo foi enviar á Policía Municipal. Fixo un informe que trasladou a disciplina urbanística. E disciplina urbanística considera que non hai que solicitar nada porque iso non é unha obra nin é nada, según palabras textuais tal, que non está suxeito en este caso a nada. Co cual non hai ninguén supervisando esas obras porque non hai obras e en principio esa é a resposta que lle traslado porque é así. Con respecto ao tiro con arco, lóxicamente non corresponde en este caso ao Concello de Narón dar unha alta de luz ou non en unha instalación. E con respecto ao tema dos entrenamentos, por que non se utiliza? Porque agora mesmo estamos en temporada de, en este caso en sala, que non é no exterior. Entón agora mesmo non se pode utilizar porque non hai, é dicir, poden ir ali, está para usar porque é un campo e evidentemente se mellorará cando teña esa instalación definitiva de luz, pero se pode utilizar. O que o fan é que non o fan porque non corresponde en este momento estar
ao aire libre, sino en sala, como ben decía, e o fan, entrenan esos entrenamentos, pois se non o saben, no pabellón da mocidade. Si, de Gonzalo. A ver, ese recibo da luz, claro, non sei se lle parece moito pouco ou tal, a luz está, ten o coste que ten, a piscina está funcionando, porque evidentemente, aínda que está en modo invernación, como se denomine, ten un coste, porque ten os motores que funcionan, unha serie de cousas que tal. E en este momento, pois este coste corresponderá a quen teña que pagar, pero, lóxicamente, é por un servicio, por un consumo que hai, que é real. Finca do Pico, que decía que está apuntalado por ese problema. Aí está xudicializado, porque o veciño, en este caso, afectado por ese trastorno que lle fixo o camión da basura, non está de acordo coa indemnización. Entón, está xudicializado, co cual non se amaña por ese motivo. Logo eran rocos, claro, poda de árboles, son rogos, pero lle digo, claro, no momento que sexa a temporada de poda. Con respecto logo a telleiras, que hai, sale por dous lados, creo que Olaya e alguén máis que preguntou. Sí que se lles respondeu, en este caso, do que se consideraba por parte do Concello, e mismo está programado para o día 6, confírmame Pablo que sexa o día 6, donde van a ir, en este caso, a falar, a ver a situación por parte de traballadores de Cosma, desa acometida, non a palabra, dese pozo, desa arqueta, perdón. É dicir, está programado, non é que esquivemos e que sí que se está facendo pola nosa parte. Con respecto que tamén decía Olaya, desa persoa, eu aí sí que prefiro, si queres en algún momento que che trasladen a información, non decir aquí públicamente, pero que sí que se está tratando de actuar dende servicios sociais e, como me consta, en este caso tamén coa policía. Do Mirón. Sí que hai unha xuntanza, en este caso, coa Asociación de Veciños. Hai dúas propostas que creo que aínda non se lle achegaron por parte dos servicios de mobilidade do Concello e que sí que se vai a facer, bueno, o que consideren e que maioritariamente estén de acordo, se vai a facer. Con respecto ás papeleras, sí, xa nos chegou e xa se respondeu que sí que se iban a colocar. Evidentemente, agora mesmo que mellora o tempo e que estamos facendo todos estes traballos que non se podían facer antes, pois seguirá a cola, pero que sí que se van a colocar máis papeleras. Con respecto á cementera, en este caso, está para recepcionar polos servicios técnicos do Concello, no momento que se recepcione, se abrirá ese vial. Non está cumplindo os compromisos de telleiras, os compromisos de telleiras é o que decía antes, os rogos do señor Jorge e con respecto, a ver, se eu teño que correxir o que dixe, non teño problema en facelo, eu teño esa idea clara de que se pedía esa condenación, senón así fareino, e o que sí que, sinceramente, con todos os meus respetos aos medios de comunicación, pero se sacan este caso unha noticia dun medio de comunicación e se basa en eso e non na información que se traslada do Concello, eu a verdade é que creo que aí está errado. E de verdade que cando queira lle pasamos por escrito cal foi, en este caso, a primeira demanda que se presentou que non corresponde con esas datas que en ese medio de comunicación se di. Moitas grazas. Agora hai unha persoa que quere falar, que é Javier Calvo, que unha vez rematada a sesión, lle trasladamos, sí, rematamos a sesión, damos por rematada, lle damos palabra. Hola, buenas tardes a todos. Despois da última experiencia onde se aplicou o reglamento tal como está redactado o novo, nos priveu a min de intervenir neste pleno e as empleadas do SAF. Quero dicirlle que eso estaba avisado por parte de traballadores pensionistas e por mí mismo, que eso iba a ocurrir. Se lles dixo aos grupos da oposición que non, que era para a intervención na moción, non? Quero dicirlle, señora alcaldesa, que si isto o novo reglamento, Virgencita, déjeme que me estábamos mellor sin él. Estábamos mellor sin él porque si solamente se lo utiliza para acortarlle a palabra e a expresión ao povo, estamos perdidos. Sinto vergonza ajena cando vou a outros concellos e se obra por parte dos alcaldes e alcaldesas de outra maneira. Espero que modifiquen esa parte de participación ciudadana e os veciños se poidan pedir a intervención con só 24 horas porque, dado como está feito a comunicación da orde do día do pleno, é prácticamente imposible cumprir as 48 horas. Vamos a seguir para adiante. Eu cada vez que veño este pleno
vou cada día máis triste porque vexo que isto é un goberno totalmente á deriva. Escoito a concejales do grupo de goberno expresarse dunha forma totalmente negligente, dándonos leccións de seguridade, de aforos. É unha auténtica vergonza falar de algo cando non se ten ni zorra idea. Pero que pasa? Que ustedes han perdido a vergonza xa. Ustedes xa perderon a vergonza. Entonces se expresen como ustedes queren. A capitana deste barco lles deixa facelo. Entón a culpa non é súa. É de quen lle lo permite. Vou triste saber que o Concelleiro de Seguridade aquí presente nega que teña ninguna información do traballo de campo que está facendo Mafre. Mafre está facendo un traballo de campo para instalar radares fijos na zona rural de Narón. Vostede é conocedor do tema. Entonces, cuestión tomou pelo a oposición, está dentro do seu dereito e deles de consentirlo. Vostede non pode negar as evidencias que unha empresa non gasta os recursos a facer un traballo de campo para algo que non ten nin pés nin cabeza. Esperemos que eso non sea certo e que as próximas eleccións vostede non teña que arrepentirse de alguna decisión que tome nesta legislatura. Referente a problemática de Pérez Sequeiros, eu, escoitando a señora concejala de Servicios Sociales, non sei se é que usted non sabe ou se deixa utilizar. Eu aquí escoitei de boca de algún concejal da oposición dicir que usted, personalmente, ni a nosa alcaldesa se puxo en contacto con ninguna familia. E usted saleu por peteneras dicindo que se había posto en contacto coa empresa, coa dirección, etcétera, etcétera, etcétera. Terá que entender que eu, como ciudadano de Narón, que me preocupo por estes temas, como usted sabe, vaya totalmente decepcionado. Como se botan valor fora, non? Por outro lado, o señor concejal que me brindou coa súa ausencia, porque sabía que iba a falar do tema, dado como abrín a miña intervención, poñerse a falar de aforos, un señor que ten como uns conocimientos mínimos de por que se fan os aforos, e que se necesita, e que personal se necesita para manter eses aforos, é moi atrevido pola súa parte. Pero bueno, é o que hai, é o que nos tocou vivir aquí en Narón. Ahora vamos a falar de seguridade vial. Vamos a falar de seguridade vial. Como é sabido, xa me expresei varias veces neste pleno, os veciños do Val temos unha gran preocupación coa carretera de Baltar. Xa vexo que o concejal de obras tamén se marchou. Temos unha preocupación que eu cada vez que transito por esa carretera teño o corazón en vilo, porque antes collíamos 2 coches e agora teño que parar. É dicir, que se eu quero cederlle o paso, non poido fiarme da senda da V que fixeron, porque iso é un atentado á seguridade vial. É un atentado á seguridade vial. Gastamos a friolera de 139.000 euros en escasos 100 metros. A alcaldesa, noutro pleno, negou que fora ver esa obra, pero eu sei que a foi ver. Así me expresou, que deixaba bastante que desear, pero tampouco lle pon remedio ao tema, non? Por INRE temos unha concejala, que é veciña miña, que é Mar Gómez, que pasa por aí todos os días e pode atestiguar que o que eu digo non é mentira, non? A maiores temos ali uns cartos que teu Cosma en dotar de agua e alcantarillado aquela zona, por eso a desfeita que se fixou nesa carretera, que podía ser un bulevar perfectamente, que levara 2 sendas, unha a cada lado, pero gastamos uns cartos na rede de agua de alcantarillado do cual os veciños non poden disfrutar. Non sei se iso vai por anos ou pasará como o campamento de Amenadas. Eu me asusto cada vez que fala o seu portavoz decir que lle van reclamar a propiedade as acometidas dunhas casas que non existen. E se lle vai reclamar a propiedade uns recibos de algo que non pode haber consumo porque non hai casas. E non hai casas, e tampouco sei como se lles fai suministro a algo que non existe. Quen fixo a certificación da instalación desas vivendas? Quen fixo a certificación de que hai
familias, hai familias consumindo agua, cando calquer veciño temos que presentar unha documentación, unha carpetilla, que nos costan os cartos, a parte de pagar as obras, para que se nos poida facer un ganche. Nese caso non existe. Non? Pero o señor concelleiro nos dá aquí unha lección de como se fan as cousas ben, porque é conocedor dese tema, non? E encima con presumindo de algo que está expresando porque pon un papel, pero o conocimiento é totalmente nulo, non? Xa digo que cada vez que veño este pleno me vou máis triste porque non dou crédito do que aquí acontece, non? Tamén oigo falar de como se fai unha obra nun tellado, como se limpa un canalón, etcétera, etcétera. Eu lle rogaría, por favor, tanto ao goberno como á oposición, que non se fagan un asunto á inteligencia de como se fai un traballo. Eso de limpar un canalón pisando nas tellas é un tanto risorio, non? Están ustedes de broma. Aí se di un pouco de conocimiento e o atrevimiento que se ten a falar de algo que non se ten ningún conocimiento. Agora vamos a falar do que falou o señor conselleiro, o señor concejal do Partido Socialista. De seguridade podemos falar das carreteras de Diputación, igual que da carretera de Baltar. Carretera de Diputación que vai por San Xiao. A nosa alcaldesa debe saber deso bastante, non? Donde se fan unhas rampas, igual que na carretera de Baltar, que incitan a ter un siniestro. Non fadará falta un informe de ninguna policía, pero bueno, como dixo Román, aí voulle dar a razón, ao Concello non lle costa ningún traballo facer un informe da carretera de Baltar a peligrosidade que é para as persoas e para os coches, nin da carretera de San Julián tampouco, porque son dous atentados á seguridade vial. A quen non queira ver, non se pode desconfiar de min que traballo para ningún partido político porque realmente non fago, non? Bueno, xa vou acabar. Vamos a ver. A gestión de Cosma. A gestión de Cosma é de pánico. Aquí a xente se pregunta por que huyen, non porque huyen. O gerente e os consejeros. A señora alcaldesa é testigo que nunha reunión que estaba eu mantendo con ela, esteve o gerente de Cosma e xa lle dixen cal era o seu futuro. Cando as cousas empezan mal, acaban peor. Entonces, o que me pregunto eu como cidadano, o que me preguntan o resto dos ciudadanos, é como Tega tapa unha e outra vez a gestión dunha empresa mixta de aguas cando ten o 51%. Porque Tega nega unha auditoría a cual ten dereito a oposición, pero tamén os ciudadanos deste Concello. Nosotros queremos saber, porque se nos quere cobrar un 40% máis, e depois non se nos justifican os cartos que se gastan. Se presentan unhas pérdidas impresionantes e depois quedan menos da mitad. Eu pensei que un Concello que era unha casa seria e que non era un xogo de tileros, non? Nada máis por hoxe e gracias pola vosa atención.